Que unha tras outra. Mira, e outra cosa. Nico. Bo día, empezamos a todos e a todas, empezamos o pleno ordinario do mes de... tiña que ser o de agosto, pero por acordo vai ser en setembro, pero é o de agosto, non me parece. Señor secretario, ten a palabra. Punto primeiro, aprobación si procede das actas das sesións celebradas os días 29 de maio, 30 de xuño, 14 de xullo e 28 de xullo de 2017. Ustedes algo que decir? Nada. Procedemos á votación entón das actas. Votos a favor. Unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto segundo, decretos da Alcaldía da acción de contas. ¿Qué? Nada que decir, non? Ben, seguinte. Punto terceiro, dación de conta dos informes de morosidade do Concello de Lalín e do Padroado Cultural de Lalín correspondentes ao segundo trimestre de 2017. Siga. Se ven que algún punto que queren intervir, interrúmpanos. De acordo, gracias. Punto cuarto, toma de posesión do novo concelleiro de Compromiso por Lalín. Concellos transparentes, José Manuel Fernández Taboada. Xa te chamo, non te preocupes. Realizáronse os trámites para a toma de posesión do cargo do concelleiro don José Manuel Fernández Taboada, logo da renuncia presentada pola concelleira dona Katia Margaret Procino Toimil o día 27 de xullo de 2017, e unha vez recibida a credencial correspondiente emitida pola Xunta Electoral Central de data 10 de agosto de 2017. Deixo constancia da presentación por parte de don José Manuel Fernández Taboada da declaración de bens e dereitos dunha banda e doutra da declaración de actividades pola outra. Procede neste sentido tomar posesión do seu cargo coa fórmula do xuramento promesa reglamentaria. Podes te acercar, ponio de pé, non? Espera. Está con a Constitución española. Prometo, pola miña conciencia e honor, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro de Lalín, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Pode tomar asento na súa bancada. Felicitalo e decir que asume responsabilidades importantes nas súas áreas, que herda de unha gran concelleira como foi Katia, e que hai moito traballo por diante. Estou convencido, porque coñezo a súa capacidade, de que estará á altura do que demanda o pobo de Lalín. Moitísimos parabéns. Seguinte punto. Punto 5, renuncia de don José Manuel Hermida Arias a súa condición de concelleiro.
Trátase de dar trámite e dejar constancia da renuncia presentada por don José Manuel Hermida Arias con data 31 de agosto de 2017. Bueno, isto foi unha decisión tomada únicamente no seno familiar por un problema personal de índole privada. Mostrar o meu agradecemento á Corporación Municipal de Lalín e tamén que foi especialmente ao Grupo do Goberno e que foi un honor para min ser representante do povo de Lalín, da Corporación Municipal. Vou seguir traballando por os sectores no outros eidos, como no cooperativismo e sindicalismo, como estuve antes de entrar en política. E nada máis. Gracias a todos polo apoio e isto chegou ao seu fin e nada máis. Concelleiro, decirlle que lle desexo o mellor na súa vida privada e que, en canto á súa acción política, felicitalo polo seu excelente traballo. Moitas gracias. Seguinte punto, por favor. Punto 6. Aprobación da conta xeral do Concello de Lalín correspondente ao exercicio 2016. Adiante, señora concelleira. Bos días a todos. Bueno, isto simplemente traerá a pleno para a aprobación a conta xeral do Concello, que xa despois da súa fase de exposición pública foi publicado o 21 de xullo de 2017 no Boletín Oficial da provincia e cumpreu todos os trámites de exposición de 15 días máis 8. Terminou o período de exposición o 25 de agosto sin alegacións, entonces hai que traela para a aprobación por o pleno. Simplemente é un trámite administrativo, a conta elabórase desde os servicios de intervención e veu xa ao pleno do 14 de xullo de 2017. Non sei se hai algunha intervención. Adiante. Bos días a todos. Antes de nada, darlle a benvida ao novo concelleiro que acaba de tomar posesión. Benvidos a esta dura batalla que é a política local, donde moitas veces non facemos moitos amigos, pero é o que está estipulado e é o que, digamos, xa recoñecido en democracia, polo tanto, hai que diferenciar o privado da actividade política, mentras logremos ter clara esa definición onde está o privado e onde empeza o político non vai haber ningún tipo de problema. E a Hermida, por desexarlle sorte nese trance que lle tocou vivir, que nós non lle desexamos a ninguén. En todo este proceso, creo que pola parte nosa fomos correctos en todo momento. Non nos gustaron as declaracións do tenente alcalde no Diario de Pontevedra e logo non nos gustaron as declaracións do abogado dicindo que pola parte que nos podía tocar, que podía haber intereses económicos ou políticos. Desde logo, pola nosa parte, pola parte que toca ao Partido Popular, eu podo asegurarlles que non. Dixo o abogado, xa sei que non o dixo ninguén. Dixo o abogado, pero o abogado nin o desminteu el,
nin o desminteu ningún dos grupos que forman o cuatripartito. Señor Crespo, que lle podo decir aquí no pleno, como presidente do pleno, que eu falei co abogado sobre este tema, e o que me di é pola súa condición de concelleiro político, pero que en ningún caso tiña nin por ningún caso ninguna reminiscencia relacionada co Partido Popular nin a oposición, nada. É pola súa condición de concelleiro, é dicir, política. Pero admitido eso, pudo aclararlo o seguinte día. É dicir, cal é o problema? O sea, se eu digo unha cousa que hai dúbidas sobre o mesma, o día seguinte aclaro e non pasa nada. Eu creo que o colleron como suele decir, con papel de fumar ese tema, pero bueno. Non o sei. Quero recoñecerles que foron elegantes en ese tema. Eu non o sei. Con respecto ao punto que nos toca, que estamos tratando, que é o expediente de aprobación da conta xeral do Concello de Lalín, decir que nos, igual que cando se presentou antes da exposición pública, pois nos saímonos a abster, obviamente, simplemente decirlle que, bueno, que a documentación que nos deron, 448 folios, tuvémoslo vernes. É certo que moitos dos papeles eran repetidos, pero tuvemos que comprobalos e tuvemos que ter aí un traballo arduo de comprobación deses 448 folios. Eu simplemente o que pediría é que, inda que é legal dárnoslo no mesmo día, que se nos dou o venres, pois nestes casos eu acórdome que vostedes se queixaban, sobre todo o PSOE se queixaba, cando ocurriu o mesmo pola nosa parte. Simplemente recordarlles que fan exactamente igual que facíamos nós. Por alusións e porque é algo da miña concellería dicirlle que o expediente da conta xeral xa veu ao pleno do 14 de julio, é dicir, o expediente está aquí, só ven de novo, o que é a publicación... Señora concelleira, a Comisión Especial de Contas, se non entendo mal, non? E os informes, é dicir, non hai... Deses 400 e pico folios están repetidos o 90%. O 99,9%. Escoita, o 90%, pero nós temos que comprobarlo, o sea, como comprenderás, son 400 e pico. Pero que aí non hai posibilidade de modificarlo, porque se trata dunha De publicación no boletín. acordo, o que vostede queixa, pero nós como oposición temos que fiscalizalo, non? Señor Crespo, con todo respeto, hai un ditamen da Comisión Informativa Especial de Contas do 13 de xullo. Que sí, pero o que digo é que son moitos papeles exactamente iguales, pero nos levanos un tempo comprobalos, non solamente eso. Pero hai que decir que non houve ningún tipo de mala fe en este tema, non? Nin este nin outros, pero bueno, en este especialmente. Vale, este temos que votar o seguinte punto. Sí, pois votamos, votos a favor, en contra, entendo que o resto son abstencións. Moi ben. Seguinte punto, por favor. Punto 7. Expediente de modificación de créditos, crédito extraordinario número 9P/2017. Señora concelleira. Señora tenente alcalde. Señora segunda tenente alcalde. Bien. Pois é necesario dotar de crédito, por un lado, a aplicación orzamentaria para o cofinanciamento das escolas infantil Lalín Pontiñas e a do Polígono, dado que o 27 de xullo do ano en curso tivo entrada no rexistro deste Concello a liquidación correspondente á primeira metade do curso escolar 2016-2017, que ascende a 52.200 euros, e con base a estas liquidacións o que facemos é xa dotar a partida orzamentaria para o que é toda a anualidade. Por iso, o importe de modificación ven por 104.400 euros. Aínda que hai informes de discrepancia, ese punto vai no tocar Nico, porque é da súa área, e eu seguindo cas modificacións de crédito, decirvos que tamén se trata de dotar de crédito a aplicación adicada aos equipamentos culturais e museos para poder acometer a reparación da Sala Tuno Valdés do Auditorio por un importe de 61.966,80 e así poder usar esa sala. Este crédito iría destinado a poñer en funcionamento e que sexa operativa novamente esta sala, instalándolle un novo falso techo, repoñendo a instalación de climatización, repoñeríase a iluminación, a reposición da tele da parede posterior, a reposición e retirada dos paneis de madeira e sustitución dos que sexan necesarios. Isto consta cos preceptivos informes, cumpre tanto co obxectivo da regla de gasto, de estabilidade orzamentaria e do límite da débeda. Si é ben é certo que esta é a segunda actuación que facemos sobre ese auditorio. A primeira foi de 45.107,32, que foi para tellala despois do temporal cos paneis sanguis.
Sí que quedan actividades pendentes de executar nese auditorio, máis menos uns 120.000 euros, que ainda está o proxecto sin facer polo técnico, e sí que conocemos de determinadas anomalías que sí que habría que facer. O que pasa é que a momento actual habría que acometela en esta segunda fase, entón é probable que veña outra modificación cando este o proxecto rematado e valorado exactamente o que hai que acometer. Pola miña banda nada máis, non sei se Nico vos quere explicar algo sobre o tema das garderías. Sí. O tema das garderías, significar que, facer un poquinho de historia, é dicir, desde a Xunta de Galicia, houve un intento de liquidación do Consorcio Galego de Benestar. Cando chegamos no ano 2015, aí en Suyo, apareceu como unha liquidación de débedas onde nos reclamaban prácticamente 800.000 euros de atraso polas 2 escolas infantís que temos en Lalín. Algo que nos parecía unha auténtica barbaridade, un atraco a man armada, porque realmente, dilucidando e vendo os convenios, non se establecía de onde podían sacar esas débedas que lle correspondían ao Concello de Lalín. Daquelas fixéramos un recurso, e é un pouquiño esa reclamación de cantidades adebedadas quedou no aire, pero sí que é certo que despois houve un acordo marco entre a FEGAMP e a Xunta de Galicia para que os concellos que teñamos escolas infantís do Consello Galego, do Consorcio Galego de Benestar Social, nos fixéramos cargo dunha parte do seu financiamento. Houve bastante discusión por isto, porque é evidente que, por exemplo, un Concello de Lalín que ten 2 escolas infantís que estaba pagando por elas o seu mantemento do edificio e que puxera os terreos, en algún caso incluso a instalación a disposición da Xunta de Galicia, que ahora tivera que pagar tamén o seu funcionamento, é dicir, o seu funcionamento no que implica tamén gastos de persoal sin ter prácticamente ningún xeito de xestionar esa escola. Porque realmente o que imos facer é pagar polas escolas infantís que temos no Concello, pero na xestión do día a día das escolas infantís prácticamente nin imos participar, porque o Consorcio Galego de Benestar Social fai unha asamblea anual onde se votan unha serie de cousas, pero nunca se reúnen, digamos, os comités que existen en ambos convenios para o seguimento do funcionamento das escolas infantís, salvo os consellos escolares, que son semestrais, aos que acuden representantes municipais. Neste caso, normalmente, acudeu os dos consellos que se fan conjuntamente na Escola Infantil do Pontiñas. Por tanto, significar que agora temos que dotar crédito, porque houve unha reclamación neste mes de agosto, tamén sempre se utiliza o verán, cando nos pilla, digamos, un pouquinho menos despistados os funcionarios municipais para dar resposta, e a reclamación inicial que nos fan é do primeiro semestre do curso anterior, é dicir, do curso 2016-2017, fan unha reclamación de 26.100 euros por cada unha das escolas infantís. O cual que temos unha reclamación agora mesmo de 52.000 euros en riba da mesa. Que pasa? Que imos dotar crédito polo total. Por que? Porque se ven a reclamación do segundo semestre neste ano, poder afrontala, non vai a ser que chegue no mes de novembro e logo non podamos modificar crédito e pagar esa segunda liquidación. Por lo tanto, dotamos de todo o crédito necesario para pagar os 52.000 de agora e os posibles 52.000 que veñan despois. Pero eu tamén quería significar que este Concello vai facer un esforzo que nunca fixo polas escolas infantís, un esforzo obligado, porque non queda outra opción, vale, só se podería contemplar a vía contenciosa administrativa, pero non queda outra opción, e con moitos visos de perdela. E eu quería significar que o Concello de Lalín vai se facer cargo dunha gran parte do funcionamento das escolas infantís. Por lo tanto, reclamamos desde o Concello de Lalín, a Xunta de Galicia, que se temos que pagar 104.000 euros polas escolas infantís, máis o mantemento, máis reparacións, máis os gastos normalmente surtidos de electricidade, combustibles, creemos que o Concello de Lalín debe ter máis poder de decisión, así como os outros concellos, no día a día das escolas infantís, porque non temos decisión nas unidades que se abren, nin na xestión do personal, nin en nada que sea da xestión do día a día desas escolas infantís, nin horarios, nin nada. Eu creo que vai sendo hora tamén de que, se aportamos terreos, edificios, mantementos de edificios e ora cartos, pois o Concello terá que dicir algo. Para máis adiante quedará
o que é a reclamación de cantidades, porque esa reclamación de cantidades vai se facer escola por escola, concello por concello, e van querer seguir reclamando pois parte desas cantidades das que falei antes, algo a que nos opoñemos por completo neste concello, porque vendo os convenios que hai, pois non creemos que teñan dereito a reclamar algunha desas cantidades. Por lo tanto, creo que quede moi claro e meridiano que o Concello de Lalín vai asumir gran parte do custe das escolas infantís que existen neste concello, das escolas infantís públicas. Por lo tanto, xa non é a Xunta de Galicia quen paga, a Xunta de Galicia paga unha parte e o Concello tamén paga outra parte moi importante. Sí, a oposición, Partido Popular, se queres dizer. Ben, vexo que para esta modificación de crédito o que hai que poñer para o cofinanciamento das escolas infantís é máis para a segunda fase, digamos, da reparación da sala Tuno Valdés do auditorio. Non temos nada que decir. Extrañame que se quite o 100% dese orzamento de 166.000 euros o 100% de persoal. Pasa, todas esas plazas non se vai a utilizar nada de gasto desas plazas. Das partidas que se saca, os 166.000 euros, son exclusivamente de persoal. Son exclusivamente de persoal, pregunto. Sí, vai o detalle no expediente. Sí, por eso, pero que me extraña que algunha parte das que van aí non van a utilizar nada ao longo deste ano. Pois non, a estas alturas a previsión é que non. Vale, bueno, quitando de personal, eu creín que algunha dotación desas que iban facer algún gasto, pero bueno, se non o fan, ustedes están no seu dereito. Con respecto ao que diu o tenente alcalde, recordarlle que este desaguisado, con respecto ás escolas infantís, ben motivado polo goberno bipartito, do que eu fun actor principal e que me chulearon. O consorcio créase por un acordo entre o señor Quintana e máis Afegán, sendo eu presidente. E todo o que se puxo ali no papel, a mitad das cousas non se cumpliron. Efectivamente, o señor vicepresidente da Xunta daquelas habíame dito a min que os concellos que aportaran ou ben as instalacións ou ben o solar para facer ali a Xunta a obra, que con facer o mantemento, que nos chegaría con facer o mantemento e pagar pois auga que xa é municipal, que non se paga, no caso de Lalín, porque as instalacións municipais están exentas, con pagar a luz e con pagar o mantenimento do edificio e tamén a limpeza. E con eso, que en teoría, que debería chegar. Ese é o que se nos dixo. Daquelas, eu collín os alcaldes de todo Galicia, tivemos unha reunión, por certo, que había bastantes tensións. E eu firmei o consorcio da Xunta de Galicia con ese compromiso de que os concellos íbamos poñer efectivamente o que estamos poñendo hasta agora. Non co que hai que poñer agora. Pero a realidade é que a Xunta de Galicia non tiña orzamento suficiente para manter as galescolas que lle chamaban. Porque pensaron, botaron contas, meteron bastante persoal, o propio consorcio, toda a maquinaria que se puxa a funcionar en Santiago, xeneraba uns gastos que non habían contado con eles, cousa rara, pero non habían contado con eles. O sea, pensaron cos gastos que eran só o persoal das escolas, pero non o staff que montaron ali en Santiago, por certo, bastante nutrido, e que eu creo que a todas luces sobredimensionado. O que é certo é que despois chegou, 4 anos despois, chegou o Partido Popular e topouse co marrón e con ese déficit. Por lo tanto, que quede claro que o invento do consorcio foi un invento do goberno bipartito e que, como actor principal que me tocou ser a min pola parte dos concellos, non se cumpleu para nada o que nos habíamos firmado no pacto local entre o señor Touriña máis eu mesmo. Non se cumpleu para nada. Das cláusulas que ali se estipulaban do que habría que facer no pacto local, cumpleuse o 10%, escasamente. Por lo tanto, foi un papel mollado, que, bueno, que ten mérito porque non había ningún outro firmado en toda España, por lo tanto, foi o primeiro pacto local que se firmou en España, e, polo menos, algunhas cousas si houve unhas ventaxas como no tema de educación, de que o gasol da calefacción, etc., o asumira a Xunta de Galicia como estaba previsto e como está asumindo os distintos centros de saúde onde están correndo con cargo cos gastos os concellos. Por lo tanto, todos estes lodos veñen precisamente do arrancamento do consorcio como unha entidade
que quixo facer a Xunta de Galicia e que despois quixo repartir cos concellos os gastos. O cal non quere dicir que eu non este de acordo con que os concellos que antes mantiñamos o 100% das garderías e que nos daba unha subvención ao ano, que era insuficiente a todas as luces, pois polo menos unha mellora conseguimos, unha mellora importante. É dicir, antes había que manter os concellos, as garderías clásicas que había que mantelas ao 100% e dabanche unha subvención graciable a Xunta de Galicia que podía ser máis ou menos dependendo do ano e dependendo de outros factores, algúns deles, por certo, nada lóxicos. E polo menos con isto, pois conseguiuse unha certa uniformidade, a única ventaxa. Pero o tema económico ben motivado precisamente porque non se votaron as contas e porque non se fixeron as cousas ben naquel goberno e que agora o Partido Popular na Xunta de Galicia intenta regularizar e, por lo tanto, decir que nós estamos de acordo con esa regularización independientemente de que, como digo, é un asunto que se minorou con respecto ao que pretendía a Xunta de Galicia en moitos enteiros, porque hai que recordar que inicialmente o que pretendía a Xunta de Galicia cando, por certo, o que eu me opuxen frontalmente cando fixeron as contas do consorcio, nada máis chegar ali e ver o déficit que tiña o consorcio, era infinitamente superior. No caso de Lalín, pois os datos que nos pasaran aquí, que obviamente nós non estábamos de acordo, e así o fixemos ver na Consellería, e xa se presentara recurso e todo por parte nosa, decir que era infinitamente superior. Por lo tanto, quedou nunha cantidade moito máis modesta e creo que pode o bon de todo isto é chegar a un acordo e que efectivamente é cofinancialas independentemente de que no pacto local está claro que non se cumpla aquel pacto local que firmeu con Touriño, porque nun caso como este tiña que financialo íntegramente a Xunta de Galicia. Pero como pacto local é papel mollado, pero está claro que tiña que financialo íntegramente a Xunta de Galicia. Gracias. Estas reclamacións son do ano 2015. O bipartito, o orixe de todos os males do que vostede fala, rematou no ano 2009. É dicir, foi o Partido Popular, 6 anos despois, quen di que o Concello de Lalín ten que pagar 104.000 euros neste ano. É o Partido Popular, é dicir, non nos venga con milongas porque é certo, é así. Si que no ano 2008 chovía e agora hai goteiras. Non, eso non é certo. Realmente esta liquidación ven agora por unha decisión do Partido Popular de recrutar presuposto en materias sociais durante todos estes anos. Non ven de ningún burato. Ven dunha decisión do Partido Popular de recortar en políticas sociais. Ni máis, ni menos. Que a vostede lle pareza ben que teñamos que pagar 100 e pico mil euros por cada ano, bueno, pois é a súa posición. Eu, como membro do goberno de Lalín, preferiría non ter que pagar nada como ata de agora. E iso tamén pode entenderlo usted. Por iso non entendo a súa posición. Realmente tamén, gracias a ese pacto local, e supoño que gracias ao do consorcio, se fixo a maiores unha gardería e, ademais, se asumeu a xestión da outra gardería que era municipal. Por lo tanto, o Concello non saiu tan mal parado. Por certo, señor Crespo, se o pacto local é papel mollado é polo señor Alberto Núñez Feijóo. É dicir, non pode dicir, firma vostede o pacto local con Touriño no ano 2008 e xa quería que todo o pacto local se fixera nun ano. E nos últimos 7 anos, 8 anos, que fixo o señor Feijóo polo pacto local? Que fixo? Pois incrementar os pagos dos concellos en moitas das cousas. Porque aí temos que ocuparnos agora dos incendios, da extinción de incendios, e da prevención dos mesmos, agora pagar as escolas infantís. Cal vai a ser o próximo? Incluso ás veces, pois, tratar de solventar os recursos sociais a través dos concellos, como pasou pois cos libros escolares, que se suprimiron a gratuidade dos libros de texto, e temos que dar casi todos os concellos pois axudas para material escolar para paliar un pouco a situación das familias neste mesmo mes de setembro. Por lo tanto, esta aportación municipal ven única e exclusivamente derivada dos recortes establecidos polo Partido Popular en materias de política social. Eu entendo que vostede trate de envolvelo e faga tamén, se achaque méritos que os ten por firmar o pacto local co señor Touriño, presidente da Xunta, que soubo ver que os concellos tiñan unhas limitacións e que había que axudalos en determinados aspectos. Pero se o pacto local chegou ao seu fin, evidentemente foi por cuestión de tempo. Eu estou seguro que se seguira o bipartito, pois nin teríamos que pagar isto, os nenos seguirían co libro de textos gratuitos e as políticas sociais serían moito máis fortalecidas neste país, en Galicia.
Por lo tanto, forma parte dun xeito de ver a política. O Partido Popular non cree directamente neso e outros equipos de goberno, naquele caso o señor Quintana, sí que supo ver que si queríamos invertir o saldo vegetativo de Galicia había que apoiar as familias tendo escolas infantís e fíxose un gran esforzo naquel tempo. Por tanto, eu beso de outro xeito nas antípodas de vostede, aínda que lle reconezo certos méritos, como está vendo. Pero, realmente, isto forma parte dunhas políticas neoliberais, ni máis ni menos. Por alusións, eu creo que vostede do pacto local sabe máis ben pouco. O pacto local firmouse nada máis chegar o bipartito ao poder, nada máis. Tiña un período de vigor, máis ou menos, que para estar todo executado, prevíanse 8 anos. Nos primeiros 4, que foron íntegramente do bipartito, non se cumpleu prácticamente nada. Os primeiros 4 integramente do partido, si non se firmou no 2005, o pacto local non se firmou no 2005, señor. Perdóneme, se quere leo. Pero cando se asinou o pacto local, señor? O pacto local firmouse nada máis chegar o bipartito ao poder. Foi a primeira cousa que fixo Touriño. Nada máis. Prácticamente, é dicir, podrían pasar 6 meses, chegaron eles ao 6 poder. meses, cando chegou o bipartito ao poder? Cando tomou posesión? En agosto, se pasaron 6 meses era o 2016. Vamos a ver. Perdón, o 2006. Mire, cando chega ao poder o bipartito, a primeira cousa que fai co municipalismo galego é firmar o pacto local, vale? No que a parte actora da parte municipal fun eu, polo tanto conozco como sopareira. E verá, cando empezamos o primeiro ano, parecía que iba todo máis ou menos sobre rodas. Pero a partir de aí non se cumpleu nada, porque había un plazo para rescatar, digamos, facerse cargo do 100% do que costaban os colexios de básica, os centros que había, os centros escolares onde nós pagábamos unha parte, tiñan que estar xa totalmente en maus. Quedaba por negociar o personal... Ahora está en maus do señor Román Rodríguez, que o faga. Quedaba por negociar o persoal non estatutario, única e exclusivamente. O resto estaba perfectamente. Os centros de saúde estaban perfectamente regulados como había que collelos, os centros educativos como había que ir facerse de cargo dos gastos, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, mire, que vostede teña a desfachatez de decir, criticar as políticas sociais do PP, cando vostede, vémolo na prensa estes días, sacando peitos porque aumenta... Oiga, mire, é que case lle duplicaron as horas que tiña de atención aquí a Xunta de Galicia, e vostedes queren poñer como o mérito de vostedes. É que teñen un morro que se o pisan. É dicir, vamos a ver, acaba de darlle 2.500 horas a maiores a Xunta de Galicia. É certo ou mentira? 2.520 na comunidade autónoma con máis lista de espera por dependencia de España. Perdón, a la LIN non encerelle vostede. Teña desfachatez de non encerelle. Non teña desfachatez. Porque hai que, polo menos, o que é de Deus é de Deus e o que é de César é de César. Que vostede teña a desfachatez de criticar as políticas sociales da Xunta de Galicia, cando a este Concello é un dos máis beneficiados de Galicia, no último reparto que houve de horas, é para facerse o mirar. Claro, así despois, vostedes... No, sí, claro, foi un reparto lineal, por iso vostedes agarran esa campeito como que o fan porque é recursos municipales. Non, fan con recursos da Xunta. Pero quero non vender vostedes como se son as grandes políticas sociales que fai o cuatripartito de la LIN. E é mentira, porque yo acaban de dar, porque digo eu, se a Xunta non lle dera esas 2.520 horas, vostedes iban poñer algunhas... Xa, está nos orzamentos, sí, está nos orzamentos, xa vexo que os executan moito. Executarános moi ben executados, como sempre, executarán o 100% dos orzamentos. Eu que lle digo, eu que non lle admito a vostede que critique as políticas sociales do PP, cando lle están, desde que chegaron aquí vostedes, agora 2 anos, están incrementando ano tras ano a dotación económica, ano tras ano. E mira unha cousa, vostede non ten nin puñetera idea do tema das garderías nin da súa historia. Houbo concellos rebeldes que non quixeron entrar no consorcio. Por certo, que eu defendía a capa e a espada. E moitos alcaldes que entraron no consorcio entraron porque eu pedinlles que entraran, porque senón nacía morto. E mire unha cousa, houve algúns concellos rebeldes, algúns, por certo, vinculados ao PSOE e máis ao Bloque, especialmente ao Bloque. Houve algúns concellos que non quixeron entrar no consorcio. Entón quedáronse cas garderías clásicas, non? E quedáronseles co 100%. Entón solicitan todos os anos unha subvención. Mire, se nós non houbéramos entrado no consorcio, que por certo nos fixeron a guardería do polígono, iba pactado, o sea, nos deron a subvención que quedara de Pilar Rojo
non nos la retiraron, perdón, non nos la deron, non nos la retiraron. Sí, porque estaba firmada e chegou o bipartito e quería retirala. Entón eu pactei con Quintana de que non nos retiraran esa subvención, que a podían retirar. Ou algo de Albor quedou aí polo medio. Perdóname, deso sei máis que a vostede, perdóneme, sei máis que a vostede, non por listo, sino por experiencia, vale? E mire, nós metemos as duras guarderías no consorcio e pregunto meu, se usted ten idea do que lle costaría ao Concello de Lalín se non houbera entrado no consorcio e as garderías foron municipales e se tuveran que acoller a esas subvencións graciables que xa ca a Xunta, que pode che dar máis ou menos a según, dependendo do momento e da crisis e de outras cousas. Pois sabe que lle digo? Rotundamente falso. Lalín, se non houbéramos entrado no consorcio, o Concello de Lalín gastaría máis... Señor Crespo, por que dá volta usted as cousas que discutín eso? Non me interrompa. É que está falando de unhas cuestións que eu non falei. Eu digolle que hai que pagar 104.000 euros. Non, eu non falei de se había que entrar no consorcio. Como que non falou? Se dixo que quería ter as decisións nas garderías. Nos perdemos soberanía nas garderías a cambio de que nos pagaran. E durante tantos anos, tantos cartos aforamos. Pero, señor Crespo, ao que digo é que agora, se temos que pagar 104.000 euros cada ano, teremos máis dereito no poder de decisión e de xestión nas garderías. Perdóneme, hai unha FEGAN que ten que negociar eso que a Xunta de Galicia. Pero o que quero dicir, supoño que negociaría. E de feito vostede que defende que paguemos 104.000, estou un pouquiño aterrorizado porque igual defende que lle pagamos o que nos reclaman de debe das anteriores son 800.000 euros. Eu que lle digo a vostede é que, primeiro, é falso que as políticas sociais do PP están vostede constantemente criticándoas cando son dos beneficiados de Galicia. Vale? Por tanto, é falso que o PP recorte, porque desde que vostedes chegaron aquí, desde a Consellería de Asuntos Sociales, sempre lle chegou máis dotación económica cada ano, sempre. E acaban de aumentarlle un porcentaxe moi elevado de horas, que debe ser en torno a un 30 ou un 40%. E as garderías, bueno, será menos, pero é un porcentaxe importante. Rematamos este debate. Cantas horas tiñamos? 4.000 e pico, non? Bueno, pero é igual, incrementaronlle 2.500 horas, que é unha cantidade importante e respetable. E logo as garderías, mire, se naquel momento non entráramos no consorcio, aseguro eu que o Concello de Lalín non lle houbera custado o doble do que nos custou. Repetindo argumentos. En todos estes anos vamos pagar ahora 104.000 euros. Reparta eso nos anos e verá o que lle toca. Sabe unha cousa? Que no caso de Lalín aforrouse por a xestión do anterior executivo, aforrouse un montón de cartos con respecto aos que non entraron no consorcio. Un montón de cartos. Probablemente non o doble, nin o triple, 4 ou 5 veces máis. Eu que quere que quede claro eso. Señor Cruz. Visualizo na exposición de Pepe Crespo algún erro retórico. Paréceme que si antes sí, agora porque non se podría susanar o 100% destes investimentos. Tamén observo un erro grande na xestión dos edificios municipais de Lalín. Polo tanto, desde o noso grupo de traballo, abrimos as portas tanto á oposición como ao goberno para o traballo conxunto de unha boa idea, unha idea que temos e que non vamos a anunciar neste momento aquí, simplemente lanzar o guante para si queren traballar conxuntamente unha moción para setembro e se non este concelleiro non ha escrito, virá con ela en tempo e forma para intentar buscar o apoio dunhos ou outros. Creo que no edificio do Conservatorio se está facendo un esforzo grande que ten que facerse, perderonse os esforzos da Xunta, obviamente hai que ir neste momento contra a Consellería de Educación e Cultura neste tema, tanto no do Conservatorio como nas garderías, porque parece que non hai ningunha axuda, tampouco da Diputación. Polo tanto, vendo que estamos nun momento de recurtes fortes e de que o Concello ten que susanar ás veces cantidades que nos gustaría que non foran, chamamos a este tipo de traballo que vamos a intentar facer neste mes de setembro. Fora de calquer outro tipo de discurso máis técnico que intentaremos traballar este mes, tamén decir que hai intervencións que rayan un pouco o estúpido. Mencionar a Álvaro aquí cando realmente teu cuñado é un defensor dese señor, é unha persoa que o defende a... Señor Cruz, eu non son aquí o seu cuñado, son o alcalde de Lalín. Igual que vostede un concelleiro. Eu estou me dirixindo a vostede con respeto. Eu non son o seu cuñado, son o alcalde
de Lalín, a máxima autoridade de Mira, Lalín. se o molestou, disculpas. Disculpas, se o molestou, disculpas. Tamén me molestaron a mí Oye, unha insultos. cousa, señor Cruz, eu son amigo persoal do señor Albor, Bueno, non foi por E eu quero... por seguido defendendo. Non, señor, Que problema hai? Seguido defendendo. Porque o señor Crespo, a Xerardo Fernández Albor, ao que quero moitísimo. señor Crespo, E solo nombralo vostede. fixo arqueoloxía política, o señor Crespo fixo arqueoloxía, volveu hasta as épocas de Fraga, eu díxenlle retóricamente. Ao mellor non están tan lonxe das postulados de Fernández Albor, logo. Quero profundamente ao presidente Albor. Moi ben. E creo Eu que non foi teño unha- non teño gusto de conocelo, pero poden decir que na súa retórica parecen antagonistas ás declaracións. Xa que vostede non respeta nin a fillos ilustres, Pero nin a familia. pero por que teño que respetar eu? Eu teño que respetar o bo traballo. Se se hai fixo un pontiñas no que hai unhas indemnizacións, que haberá moitas familias que abanican cas orellas, haberá moitas que abanican cas orellas, pero hai moitos impostos ciudadanos galegos que teñen que... Pero a súa diatriba é vostede o que leva o discurso político a seu pai. É vostede que leva o discurso político. Ve como é vostede quen quere meter no discurso político a seu pai. Ahora que me vai expulsar do pleno por meter vostede no discurso político a seu pai. Como é vostede un impresentable, que o que é políticamente falando. Pero é vostede quen mete neste momento. Popular Cala, voulle decir que aquí tampouco é meu pai, é o conselleiro, exalcalde e conselleiro de ordenación do territorio. Aquí non hai disculpas por mencionar, porque a vostede gustalle moito falar de muller, de pais, de fillos e tal, é vostede un auténtico sinvergüenza político. Así de que... Mire, eso é un insulto. Vostede é o único que fixeron con este concelleiro e desde que decidín irme a non escrito insultar. E a súa familia insultou seguido. Si vostede me a súa familia en política, eu podo falar dela. E sei que o señor Xosé Crespo, Xosé Cuiña, foi unha persoa moi querida en Lalín, pero tamén con moitos erros, e vostede ten que aguantar. E vostede neste momento é quen mete no discurso a ese señor. Eu estou falando de Fernández Albor, non estou falando dese señor. Tamén podemos falar de Torre, non sei de cal. Parece este bastante... Veña. Pero que queren barrar aquí o discurso. Ahora non me deixa falar, respecto ao presidente Albor. Fale vostede solo, venga. Xa que cala o PP dese tema, respecto ao presidente Albor. Xa levou vostede o pleno hacia donde vostede quere, verdade? Levouno vostede hacia donde vostede quere. Ti teñas que defender a Xerardo. Por que leva vostede o pleno hacia donde quere? Veña, adiante. Vostede non pudo... Defenda o seu amigo de... Eu estou encantado que se visualice. Bueno, eu non quero líos con vostede. Vostede o que quere é embarullar para o discurso aí. Neste principio de intervención eu critico fortísimamente e apoio e fago súas palabras. Señor Cruz, son o presidente... Vostede o que quere embarullar, non me deixa falar. Pero non me deixa falar. Non, espera un segundo. Voume calmar. Quero pedir disculpas. Conta hasta 10. 1, 2... Señor Cruz, non se pase. Pero como que non me pase? Vostede pode falar eu non. Cando aquí preside o pleno é o presidente do pleno. Entón falará cando eu lle diga. Eu son concelleiro neste pleno. Quero lle pedir disculpas ao Partido Popular polo que dixen de non defender, que ten razón que non os tiña que meter no medio, era cousa miña. Pido disculpas por eso. Continúe, señor Cruz. Vale. Pois fora desto fago miñas as palabras de Nicolás. Pareceume unha exposición que teño que apoiar, porque o recorte en calquera área, e sobre todo na educación, na que eu profeso, e son un profesional desta área, pois pareceme que son os recortes exagerados. Nos que o PP ten grandes, se cometeron grandes erros. Pero non vimos aquí a solucionar eso, porque se non o dou solucionado o bipartito e non o dá solucionado porque non haberá fondos, ou o que diga a Xunta, agora o que sí que podemos solucionar é certas cousas e que non vou anunciar aquí, pero fago un chamamento. Vexo que co enfado que ten o señor alcalde comigo por non baixar o tema. Estou enfadado. A min dasme a risa, perdón que te diga, enfadado non, dasme a risa. En termos políticos, a min dasme a risa e encántame que se visualice... Pois xa verás como che vai dar a risa cando veña a moción de setembro e ti non a negocies comigo. Xa verás como che vai dar a risa. Vai che dar a risa igual que no Corpiño. E vas a ter e que ceder. E sabes por qué? Porque as cousas que son sensatas e que o povo visualiza como sensatas faiche que a ti nunha aberración de afirmacións e... Recoñezo que o povo, cando falas ti, considérate sensato. Pois xa verás como consideran sensato cando fale para o mes de setembro. E estou che abrindo as portas ao diálogo, estou intentando apoiarvos e visualizar que intento criticar exageradamente o PP e ti queres levar o discurso hacia donde ti queres. E iso que nesta intervención... Sabes a diferencia? Que o PP representa a miles de lalinenses e ti a ninguén. Nin siquiera a ti mismo. É que eu non quería falar
momento de... E non eres capaz de representarte a ti mesmo. O PP representa a miles de lalinenses. Non, igual que o grupo de goberno. Pero eu non quería falar de Xosé Peña. E vostede lévame hacia ali, expúlseme do pleno por estar falando. É que vostede ten que estar expulsado porque fala do que quere. Mira, o principal que quero decir aquí, eu fago un chamamento a Nicolás, que incumpleu este último chamamento deste último mes comigo, e é unha persoa que ten moi boas palabras por detrás, pero por diante despois non cumple nada. Fago o mesmo chamamento, Nicolás, a que te sentes conmigo e a que se visualice a moción do mes de setembro que sea conxunta goberno concelleiro non adscrito. E ese tema ten que ver neste punto que estamos falando do auditorio. Con eso deixo dito. Votamos, veña, votos a favor, unanimidade, seguinte punto. Punto 8. Aprobación inicial da modificación puntual número 15 do Plan Xeral de Ordenación Municipal de la LIM. Ben, eu creo que desto xa falamos, xa abundamos falando deste asunto, a modificación puntual número 15, que basicamente vai sobre as distancias das granxas ao solo de núcleo rural, os núcleos de población, e tamén na súa punto 15.2, é dicir, hai unha modificación puntual que é a 15.1, que fala das distancias das granxas, e hai a modificación 15.2, non menos importante na situación na que estamos, que permite usos de novas actividades en naves existentes previamente nos polígonos industriais, sobre todo no polígono de Botos, onde, digamos, se foron abandonando, se foron deixando sen uso algunhas instalacións industriais, algunhas naves, que hoxe non se poderían retomar para diferentes usos dos establecidos previamente. Entonces, nalgúnas delas, as condicións de volumen e as exigencias edificatorias non permitirían novos usos co ordenanza municipal do pesón na mano, e, en cambio, se facemos esta modificación puntual, pois algunha desas naves, non só ali, pero sobre todo nese polígono de Botos, poderá ser utilizada no futuro para crear novas industrias diferentes ás previamente establecidas. No da distancia das granxas, pois tamén sinalar que isto formou parte da negociación co Partido Popular. Aí está Manolo, é dicir, agradecer a posición constructiva de Manolo Fernández. É verdade, non? Paco dalle a risa, pero é certo, porque falamos moito e dimoslle moitas voltas a isto, e seguramente foi máis lento do que ambos pretendíamos, porque todas as modificacións puntuais teñen uns procesos, unhas audiencias e dar conta a moitos organismos e moitos estudios, e ao final pois chegamos aí a un acordo onde se rebaixan as distancias, sobre todo as granxas avícolas e a 500 metros. Decidimos establecer as porcinas, deixalas nos 1000 metros, por unha cuestión de inseguridade xurídica. Mesmo no expediente desta modificación puntual consta un informe xurídico que di que, bueno, que baixar a distancia das granxas de porcino por debaixo dos 1000 metros sería un problema de orde xurídico grave para este concello, non tanto porque a competencia de urbanismo municipal non o permitira, senón porque hai unha normativa sectorial por riba sanitaria que di que as granxas de porcos de máis de 1000 porcos teñen que estar a máis de 1000 metros. E iso, digamos que noutros concellos se tomou esa decisión de aprobar pesóns con distancias menores, pero que está traendo moitos problemas judiciais. Entonces, mentras tanto, non se arregle eso, vamos mantela nos 1000 metros. Pero sí que é certo que hai un acordo tamén tomado con Manolo, que en canto á legislación e en canto á situación o permita, rebaixar tamén a distancias de porcino. Dito isto, nesta modificación puntual, hai algo que me preocupa, xa no mundo, digamos, agrogandeiro, e é que cando rebaixamos distancias, e é certo que, bueno, fixemos un estudio e hai unha aplicación que poden usar os gandeiros, onde se ven que quedan libres con 1000 metros e que espacios quedan libres con 500 metros, e as granxas existentes e as distancias que ten que haber cada granxa, é dicir, digamos, temos un sistema de xeolocalización que permite mirar eso con detalle. Chámame a atención que ao baixar de 1000 metros a 500, evidentemente quedan moitos máis espacios libres para facer granxas, eso é evidente. Pero digo que me preocupa, digamos, non tanto urbanísticamente, sino da parte agrogandeira, é que se deixamos moitos espacios libres para granxas, vai haber moitas máis granxas. E iso aumentará moito a produción e pode ser un problema. Ti sabes, Manolo, que estou falando, é dicir, as granxas avícolas a día de hoxe estánse, digamos, reproducindo moito, está habendo moitas, o cal é bo neste concello, pero temo por eses,
digamos, emprendedores que en algún momento, pois, se a sobreproducción é inmensa, se hai demasiada sobreproducción, poidanse ver sometidos a tensións como están sometidos os do leite, é dicir, que eles non controlan os prezos, e non controlan os prezos, son productores, e hai un comprador que lle ven e lle paga o polo a tanto e tal tipo de polo, e iso pode crear problemas logo na sobreexplotación. Pero digo isto, que non forma parte do eido urbanístico, forma parte, digamos, do eido do mercado agrogandeiro, eu creo que é unha boa decisión que toma este Concello e que agradecer pola parte do Partido Popular que fomos construtivos e chegamos a este acordo que nos permite tomar esta decisión de modificar puntualmente o PSOM. Partido Popular, se quere decir algo. Sí, nós estamos de acordo con esta aprobación inicial da modificación puntual do PSOM. Estamos de acordo e queremos dicir ao Goberno que sempre nos está criticando de que non somos construtivos, que cando se conta connosco desde o primeiro momento, sin engaños e sin trampas, normalmente o resultado vese cando se conta connosco. Mire, vostedes fan as cousas. Eu sei que o alcalde bufa porque lle recordo que moitos incumprimentos polas vosas partes. Vostedes, cando precisan de nós, humíldanse e baixan a area. Perdone, señor Crespo, deixe unha aclaración. A modificación puntual iniciouse cando este goberno tiña maioría absoluta, non precisábamos, pero que dixen eu, quero falar con vostedes e chegar a un acordo sin necesitalo, sin necesitalo. É que non acabei, non sabe o que quero decir. Digo que cando as cousas se nos propoñen en tempo e forma, non somos capaces, se damos unha palabra, de cumplila sempre. O problema é cando se pensa que sodes máis listos que a nós. O problema é que só queredes que nós comamos os huesos e vos a carne. O problema é cando se ven cousas como a que, si quere, e non o quería meter neste pleno, polo tanto non o vou meter, e comento que vemos cousas na prensa de cousas que queren facer vostedes que necesitan do apoio da oposición. Se non as dan feito. Sin embargo, véndenas como se foran cousas de ustedes. E despois virán dicindo, non me está entendendo. Non, é que eu sei o que dicían vostedes con respecto a algunha privatización de servicios. E vostedes xo venden que van facer pliegos, etc. E nós que? Nós tocamos a misa cunha manta, ou? Non se dan conta que necesitan do noso voto para sacalo para diante. Non se dan conta que van meter uns gastos para diante que se non chega a un acordo connosco é papel mollado. Entón, por que non fan as cousas como é de sensato e necesiten, non necesiten de nós, non lo propoñen? Que despois nos salimos polo cerro dúbida. Perfecto, fágano vostedes, teñen todo o dereito do mundo. Iso é lexítimo políticamente. Pero vostede quixo sacar isto por consenso e sacámoslo por consenso porque non somos razonables. O problema é cando se nos mete un dedo nun ollo. Iso é o que non nos gusta. E vostedes están o facendo continuamente. Por lo tanto, ala vostedes. Por lo tanto, estamos de acordo con esta modificación e para que vexa que somos construtivos, incluso no das naves tamén estamos de acordo, ainda que é algo de sentido común, pero sí mellor é regularizalo, ou regulalo, perdón, e o que sí temos claro é que en todas aquelas cousas que sexa favorecer o sector, neste caso o sector primario, que é importante que haxa incorporación de xóvenes, que en moitos destes casos, pois, algunha granxa destas vale precisamente para que haxa algunha nova incorporación. E se non fora pola granxa non sería posible. Por lo tanto, iso é fixar población no agro e iso pois é positivo desde todos os puntos de vista. Por lo tanto, nós estamos de acordo e vamos a votar a favor. E non se preocupe que a población mundial é moi grande e come moito. Veremos se o planeta é sostible, o damos feito sostible. E non se preocupe que por moitos polos que produzamos en la liña Nodeza en Galicia, cando entren a comer todo o mundo que necesita comer, asegurolle que vai haber demanda sobrada, sobre todo de carne, por falar do polo. Cando entra a comer todo o mundo que necesita comer. Todo o mundo que necesita comer, é dicir, xente que está pasando que non come porque non ten con que comer. Corea do Norte mediante. Por eso, entre eles, en vez de tanta bomba nuclear... Procedemos á votación. Perdón. Eu quero sinal ao señor Crespo algo que lle dicía antes, é dicir, cando se iniciou esta modificación puntual, e vostede usado como a min, foi casi o principio
do mandato deste goberno. Debemos falar polo mes de outubro ou novembro do ano 2015. Iniciouse prácticamente despois. Daquela, este goberno tiña maioría absoluta, consolidada. E eu, precisamente eu, sin necesidade do apoio do grupo do PP, o primeiro que fixen foi falar con vostedes, porque entendía que un asunto das distancias era un asunto que iba moito máis alá da acción dun mandato dun goberno, que o que quería evitar era que eu fixera unha modificación das distancias, que este goberno fixera unha modificación das distancias, e que logo, ao cabo de 4 anos, se ve un cambio de goberno ou un cambio de xente que se senta nestas mesas, se vera abocado outro cambio. O que quería é ter unha perspectiva longa e de futuro sobre este asunto. Pero non foi por necesidade, foi por responsabilidade deste goberno. Evidentemente as tornas cambiaron e agora sí que necesitamos o seu apoio, pero eu, desde o principio, traballei, e creo que dun xeito moi sincero, porque vostede tamén sabe que nesta viaxe da modificación puntual, pois incluso nos anduveron mal metendo entre ambos en algúns sectores para que isto non saíra adiante, e mantuvemos a palabra, e por eso quero agradecerlle a Manolo que sempre se mantivo firme nesta decisión. Eu creo que o que fala vostede, oxalá non, pero digo que a mí me preocupa, me preocupa porque as crisis alimentarias e sanitarias estamos vivindo cada pouco, e de repente sale unha gripe de non sei que, ou un polo que aparece malo en Rusia, e iso provoca unha crisis que dura 6, 7, 8 meses. Evidentemente, isto sirve para incorporar xente nova ao mundo gandeiro. Non dá tempo para os plans de mellora deste ano, pero para os plans de mellora do ano que ven sí que dará tempo. Por lo tanto, seguramente o ano que ven incluso teremos máis solicitudes de incorporación por xóvenes ao mundo gandeiro. Nada máis. Entendo que dou por finalizado este punto. Votos a favor? Unanimidade. Seguinte punto, señor secretario. Son as mocións xa. Sí. Mari Carmen, se queres marchar. Punto 9. Moción do Grupo de Goberno para solicitarlle á Axencia de Turismo de Galicia que incremente as mencións de la LIM nas súas publicacións de promoción e difusión. Paco. Bos días. Eu tamén quero darlle a benvida a Piqui. Non sei se a benvida ou darlle o pésame. Welcome to the jungle. En todo caso, pois nada, darlle a benvida. Ben, a moción esta que temos é unha moción que saiu nos medios, que xa explicamos e que vou relatar brevemente, non? Trátase exclusivamente de que la LIN exista respecto ás políticas de promoción turísticas que a Xunta de Galiza, concretamente a Axencia de Turismo de Galiza, ten co noso concello, non? Estamos falando dunha axencia de turismo creada para que faga nas súas publicacións, relacións, nas distintas accións de notoriedade, tanto que pode ter no interior do país como no estranxeiro, pois desde logo o conxunto de recursos que podan existir e obviamente eso conforman o conxunto de potenciais locais que suman e que conforman este país, non? Ben, este obxectivo fica moi lonxe de cumplirse no caso do noso concello, non? Existe unha incomprensible e alarmante escaseza de mencións de la LIN en todas as publicacións que por parte da Xunta de Galiza está facendo, non só nos últimos anos, quero dicir que este non é un relatorio referido ao cambio de goberno que coincida co cambio de goberno en la LIN, senón que, se botamos vista atrás, vemos que tamén co anterior goberno pois xa existía precisamente esta carencia en moitas das súas publicacións, non? Son uns exemplos, non? Se collemos a publicación igual máis importante que esta, non? Que é a última que se publicou, que é a que se chama Galicia, non? Que a última é do 2016, pois vemos, que non existe la LIN. É que non hai nada digno en la LIN de mencionarse nesta publicación da Xunta de Galiza. Nada. Cero mencións ao noso concello. Nin a feira do cocido, declarada de interese estatal, aparece na propia publicación. Cero. Cero. Entendemos que, obviamente, fai as claras de, non sei, se un grado de ignorancia
que eu quero pensar que é iso, supino ou unha malintencionalidade moi preocupante que desde logo teríamos que denunciar, non? Se nos vamos, por exemplo, a publicacións como é outra, que é Sendas por descubrir, non? Nun país de sendeirismo, pois vemos tamén, non? Que non aparece o sendeiro de Zobra, a pesar de estar homologado no 2015, non? Se facemos mención do Camiño de Santiago, onde vemos que desde agosto do 2016, como sabemos, pois ten o rango de oficialidade por parte onde se aprobou no Parlamento, pois tampouco existe ningunha publicación. É curioso, o Concello de Lalín ten publicacións. Este goberno fixo publicacións sobre o Camiño de Inverno e a Xunta de Galiza non. É moi curioso, non? Vemos que incluso, non, cando se alguén vai á oficina do Xacobeo a Santiago e lle pide información sobre o Camiño de Inverno, vanlle dar isto. Estas fotocopias, fixadevos que nivelazo, por provincias dos concellos. Isto. E onde, curiosamente, non existe a provincia de Pontevedra. Curiosamente, nin Rodeiro, e eu sei que o alcalde do Rodeiro está moi ocupado, por eso sempre fago así unha defensa dos intereses do Rodeiro para quitarlle traballo, e tamén Lalín, pois non aparecen. Pois isto que dá a oficina do Xacobeo. E eu supoño que isto incluso, non me atrevín a preguntarlo, non? Pero supoño que será algo que os funcionarios de turno fixeron ali de boa fe para ter algo que entregar a quen llo pida. Isto xa é unha suposición, vale? Supoño que a Xunta de Galiza non será quen de sacar isto. Bueno, por lo tanto, solicitar, obviamente, na moción pedimos dúas cuestións claras, non? Que Lalín teña presenza nas publicacións todos os nosos potenciais, os nosos recursos, que algún teremos a vos ollos de quen dirixe turismo na Xunta de Galiza, e segundo, que se faga, obviamente, unha guía do Camiño de Inverno, algo polo que vostedes a máis coinciden con nós no interés que ten para o noso Concello e o potencial que ten, non? Se falamos incluso xa de cuestións curiosas, non? Como poden ser as rutas ofertadas de trens turísticos da Xunta, non? Que hai 11 rutas e nos, a pesar de ter, bueno, unha línea absolutamente desmantelada, non? Como é a de Santiago-Ourense, pois aí tampouco se oferta nin o noso Concello existe, non? Por lo tanto, ante esta invisibilización por parte da Xunta de Galiza, esta discriminación por parte da Xunta de Galiza, o que queremos é que isto se modifique, e por un lado, e que por outro lado se fagan publicacións tan importantes como poden ser o Camiño de Inverno, non? Na que este goberno está apostando tanto e que entendemos, ademais, que vai traer beneficios moi importantes para o que é a economía local. Ben, bos días a todos. Eu quería tamén darlle a benvida a José Manuel Fernández e desexarche pois acerto nas túas decisións. Referente á moción, desde o Partido Popular estamos de acordo nas reclamacións que o Concelleiro de Turismo fai. Pola nosa parte, pois vamos apoiar as súas peticións e votar a favor esta moción que vostede presenta.
Seguinte punto. Punto 10. Foi decir eso empezar a apuntar, por certo. Seguinte punto. Solicitude do Grupo Municipal do Partido Popular de comparecencia e, no seu caso, petición de dimisión e reprobación da Concelleira de Cultura pola utilización privada dun vehículo municipal para a asistencia a unha proba de oposición en Pontevedra. Ten a palabra o Partido Popular. Ben, con esta solicitud de comparecencia, o que queremos é que a concelleira nos explique un tema que xa sei que para moitos do goberno cuatripartito lle pode parecer menor. É que, sin dúbida, podría ter menos importancia, pero nós consideramos que a ten, se houbera un pouco de humildade por parte da concelleira e tamén dos outros tres grupos que conforman o cuatripartito. Digo da humildade porque o que non se pode facer unha alloada é encima sacar peito. É que eso non o vamos a permitir. Non vamos a permitir que encima de que un comete un erro, que pode ser máis ou menos grave, ben, sí, podese considerar dentro dunha gravedade, a gravedade que ten é política, máis que outra. Económica para o Concello non supón unha gran merma para as arcas, algo sí, pero moito non. Pero a min o que me extrañou é que cando nós pillamos, digamos, esa alloada, e nos demos conta, eu o que pensei é que iba a haber un envaine de sables e dicir, oiga, pois mira, pois pasou isto, e así cometí un erro, e nós pensamos que iso incluso debería ser a propia concelleira quen solicitará a súa comparecencia no pleno para explicarlo. E con esa humildad que debería ter e que non ten, e con esa, digamos, tirón de orellas que lle debía dar os membros que conforman o cuatripartito e que non lle deron, alo menos públicamente, ao mellor houbéramos dado por satisfeitos. Por que? Porque somos humanos. E todos os humanos cometemos erros. E a min non me vale decir na defensa o que oín porque me parece imperdonable por parte de moitos membros do goberno. Porque, primeiro, eu recordo o que dicían moitos de vostedes que están hoxe aquí gobernando con respecto ao coche oficial. Eu recordo que, ademais, por parte dos grupos, cando chegaron a gobernar, o que dixeron que iban facer co coche oficial. Por lo tanto, mire, eu sin entrar en dimes e diretes, nos pedimos a comparecencia no vindeiro pleno da concelleira Lara porque entendemos que o que fixo ten unha gravedade política importante. Porque se os feitos están mal e deben ser reprobados, que sí, o que está moito peor é ter a chulería de mantenello e non enmendallo. Porque eso é imperdonable en política. Eu xa sei que, ao mellor, dá traballo agarrar, podelle parecer unha sumisión ou pedir disculpas a alguén do Partido Popular. Nada máis lexo da realidade. Eu non quero que me pida disculpas a min, nin ao Grupo Popular. O único que quero é que lle pida disculpas ao pobo de Lalín. En todo caso, nós temos o que pedimos é a comparecencia, xa lle preguntaremos o que lle teñemos que preguntar, e simplemente facerlle un pequeno recordatorio. Nun tema infinitamente, desde o meu punto de vista, e eu non son obxectivo, neste caso podo non ser obxectivo, moito menos importante, unha concelleira do PP gobernando con dedicación, como ahora mesmo ten Lara, pois pasou un detalle... Digo que Lara non ten dedicación. Insignificante. Perdón. Nun asunto, desde o meu punto de vista, e teremos tempo de analizalo, moito menos grave, eu recordo o que pasou cun coche, por certo, que non era o coche oficial do Concello, senón era o coche do servicio, nun acto, nun feito municipal, e que simplemente o que fixo o coche foi dormir, en vez de dormir en Lalín, dormeu fora de Lalín. Eu recordo un sañamiento brutal que tuvo en concreto o Partido Socialista, refrendado logo polo Bloque, non polo Bloque, naquel momento, pedindo a dimisión da concelleira ou que fora cesada por min.
eran as dúas posibilidades que me daban. Bueno, esta concelleira, pois, en vez de facer o que fixo Lara, pideu comparecer no pleno. Pideu comparecer no pleno a petición propia. Porque se nós traemos isto ao pleno é porque Lara non pideu. Se Lara pidira comparecer, non o pedíamos nós. Pideu comparecer no pleno, esa é para que vexan a diferencia. Pideu comparecer no pleno, dous explicacións pertinentes, humildouse, e un erro que non ten, desde o meu punto de vista, nada que ver con isto, pero nada que ver con isto. Cada un pode cuantificalo como queira e cada un ten a súa vara de medir. Pero nada que ver, porque era un tema totalmente distinto. Pois resulta que pideu a comparecencia a petición propia, explicou a oposición. Naquel momento, pois, bramou en arameo e pediron a súa cabeza, cousa que a mí non me parecía ni moito menos procedente, e quedou a cousa na que quedou. Iso é o motivo polo que nós traemos esta petición aquí, para que xa que non comparece a petición propia, que comparezca a petición do Partido Popular. E no próximo pleno teremos unha batería de preguntas para preguntarlle, porque a ver o que para nós non era, o que para ela é normal, e é un acto público, ou sea, é unha utilización pública, pois parece que para nós estaba vetado. Dá para unha batería de preguntas, sen dúbida, o tema. Non se preocupe. Bueno, remato, gracias. Lara, adiante. Non, sí, por facer preguntas así que sí, pero... Simplemente, cada un. Lara. Bueno, sí, total. Sí. Bueno, queda claro que o pacto de goberno está incumplido. Queda claro que no pacto de goberno Manolo Iglesias é unha persoa que debe pronunciarse. Polo tanto, pregunto meu, e preguntámonos moitos veciños de Lalín, que opinará Manolo Iglesias desta rotura do pacto. Preguntámonos se asistirá como político, como profesor, como filósofo ou como amigo de Lara ou como persoa influyente en Lara ao próximo pleno. E quero rematar esta intervención pois brindándoche esta serie de argumentos para que así poidas ti repetir tamén argumentos, porque ás veces aquí neste pleno se fala de repetir argumentos, a ver se polo menos de aquí para adiante non se repiten insultos. Non se repiten insultos desde a PAC nin desde o goberno hacia esta persoa. Outra das cousas que se incumpriron foi o de non cobrar, o sea, despois teño que explicar eu por que estou nesta situación. Pois agora que explique Lara por que se incumple o pacto de goberno reiteradamente e o pobo de Lalín ten que abanicar cas orellas. Lara. Ben, bo día. O único que me gustaría decir en relación con esta moción son dúas cousas. A primeira ten que ver simplemente cos acordos e quizás é simplemente unha cuestión de forma. Digo pola hora, o sea, cando vayamos votar. É dicir, no acordo, por unha parte, solicitan a miña comparecencia e, por outra parte, solicitan a aprobación, a petición de dimisión e reprobación. É dicir, nós non temos ningún tipo de problema por votar a favor da miña comparecencia. É dicir, non teño ningún problema en comparecer, fago encantada ese exercicio de pregunta-resposta. Pero, bueno, está claro que o que é a dimisión, xa o falamos no grupo de goberno e tamén o manifestamos nas comisións informativas do LUNS, é un pouco incongruente que dentro do propio goberno se vota a miña dimisión. Entón, é dicir, é unha cuestión de forma, nada máis. Deixo aquí para... Pois se despois queren dar algún tipo de explicación en relación ao tipo de acordo da moción. E ben, por outra parte, sí que quería manifestar a miña gratitude en relación á redacción da moción, porque, ademais de, en algúns casos, ser un pouco absurda o que é a redacción, o que son as ideas refletidas no papel, digamos que, a través da mesma, podo elaborar o meu argumentario. Eu vou comezar, sen entrar en ningún tipo de... Non vou entrar en ningún tipo de debate, non vou entrar en ningún tipo de debate de e tú máis, que foi o que se estivo dando aquí, é dicir, non vou facer referencia á paz nin ao uso da furgoneta que fixo no seu momento,
vou facer tampouco referencia ao uso do coche oficial como tal durante os anos de goberno de Pepe Crespo. Non vou facer referencia a iso, a min dame absolutamente igual. O que sí que me molesta profundamente é a actitude que teñen vostedes en relación a min con esa falta de humildade da que me tildan por non pedir perdón. É dicir, eu ao Partido Popular non teño que pedirlle perdón de nada. De nada. Vostedes non se sinten representados por min, e iso seino. Nin eu me sentí representada por vostedes cando estaban gobernando. Eu a vostedes non lles teño que pedir perdón de nada. Sigo dicindo, se con iso considerar unha falta de humildade, pareceme ben. Son a persoa menos humilde da terra. Si, asumo a miña falta de humildade, completamente. Prefiro asumir a miña falta de humildade que pedirlles perdón aos membros do Partido Popular, o Partido Popular en concreto, que é un partido que, como vostedes saben, é completamente contrario a miña ideoloxía ou é completamente contrario a miña forma de pensar. Tamén somos conscientes da forma na que está gobernando o Partido Popular dende a oposición e se ve en todo o país. Casos como Miño, Coristanco ou Valdo Dubra, o Partido Popular o que están levando a cabo é un traballo de completo desgaste dos gobernos do cambio. E outros exemplos. E non solamente comigo. Non solamente comigo. Se me deixan acabar mellor, por favor. Bueno, perdón? Desgaste da oposición. De que? Sí. Está claro, non sei, pero sí. É dicir, sí, estupendo. Da igual. Perdido. Cíngome únicamente ao que é a moción. É dicir, a min sí que me fai gracia. É dicir, é certo que eu utilicei ese coche, é dicir, nunca o neguei, nin o vou negar aquí, e dende logo, se alguén que non sexa particular sentiu ofendido, por favor, que se achegue onde a min, eu teño as portas do meu despacho abertas para darlle as explicacións pertinentes. Ou se algún veciño ou veciña de Lalín quere que lle pida perdón por utilizar ese coche para ir a Pontevedra debido a que tiño pleno, tamén yo digo. O que queiro a veciñanza de Lalín. É dicir, a min dame absolutamente igual. Dende logo, na comparecencia, supoño que xa terei que contestar ese tipo de preguntas e que agora non vou facer non vou dar ningún tipo de explicación en relación ao feito de se o uso do coche era privado ou non. Na comparecencia supoño que xa terei preguntas de abondo como para contestar e defenderme. Pero a min o que me fai gracia, cinguíndome xa a moción, é a alusión que fan ao equilibrio de forzas. É dicir, manifestan que o equilibrio de forzas non variaba para nada. Eu non sei. É dicir, sí que é certo que son de letras, pero contar, de momento, aínda se me dá algo ben. Polo menos ata 10. É dicir, nós, o que é o goberno de Lalín, somos 10 concelleiros e concelleiras. Se unha persoa falta, estamos en minoría. Porque do outro lado, a 10 concelleiros e concelleiras do Partido Popular é un concelleiro non inscrito. É dicir, eu creo que a presencia de calquera dos concelleiros e concelleiras que estamos aquí sí que é fundamental. Creo. E a pesar de que os expedientes se votaron nos primeiros puntos cando eu estaba ausente, hai algo que se chama moción por urxencia, que é o que estades moi acostumados a levar a cabo últimamente. A min o argumento de que eu non son prescindible no pleno pareceme completamente absurdo, sobre todo porque realmente quen despois se contradí son vostedes na propia moción. Porque xusto despois, falando dese pleno tan importante, alegan que o goberno non puxo os medios suficientes para que os concelleiros e concelleiras asistiran. É dicir, ainda que faltara un concelleiro ou concelleira, non pasaba nada, non? Entendo eu. Porque aquí entendo que ninguén é imprescindible. Ou somente son imprescindibles os concelleiros e concelleiras do Partido Popular e máis o concelleiro non adscrito. Somente vostedes non son imprescindibles, non? Vostedes son imprescindibles no pleno do Concello de Lalín. E un membro do goberno non. Pareceme estupendo.
Por outra parte, aquí creo que xa podo rematar, e de paso podo responder ao concelleiro non adscrito. É dicir, nós asinamos un pacto de goberno, é certo, e no pacto de goberno, tal e como establecedes aquí na moción, falábamos de eliminación de gastos suntuarios e superfluos como coche oficial, é dicir, a nomenclatura do coche parece absurda, é un debate no que tampouco vou entrar, pero que o coche oficial, non sei se teño que recordar aquí que hai unha diferencia notable e notoria do uso que se fai a ese coche en relación ao uso que se facía antes. É dicir, somente por iso o nome de oficial xa queda eliminado no momento no que o goberno entra aquí. É dicir, non, é que non sei de que rin realmente, porque podería ter ido no Audi como podería ter ido noutro tipo de coche, é dicir, da igual, da igual. É dicir, ao mellor se fora noutro tipo de coche xa non habería problema porque non sería oficial. Sí que habería problema, pero non entraríamos no debate de oficial. Entendo eu. Non, se o problema é nomenclatura, é dicir, ese coche está aí para uso de todos e todas, é certo, así como eu o utilicei e non son alcaldesa. Iso para empezar, porque antes era un coche oficial de uso exclusivo do alcalde. Algo que non vou cuestionar, porque, é dicir, fun eu, precisamente, quen o utilizou. Non o alcalde, fun eu. Ese é un coche, ademais, que está a disposición de todos os traballadores e traballadores do Concello. Porque realmente quen utiliza ese coche habitualmente non somos precisamente os políticos e políticas desta casa. Ben, algo máis. Un momento. É que é unha solicitud de comparecencia, por iso digo... O que? O que ti queiras... Sí, bueno, tampouco teño moito máis... Non, únicamente quería rematar dicindo ao Concello non adscrito, que non entendo moi ben a súa intervención, como sempre, está chea de contido, a veces cústame entender a súa pertinencia neste pleno, pero bueno, únicamente o que me quería remitir era iso, o uso do coche oficial, a palabra oficial que tanto molesta, e que realmente o pacto de goberno en ningún momento está sendo en todo momento estámoslo cumprindo en todo momento, é dicir, é que non entendo moi ben cal é o debate, porque os vehículos do Concello estarán a disposición de todo o grupo de goberno, sí, parecen de tarefas do Concello, sí. É dicir, creo que non hai máis debate en relación a isto. E nada máis, grazas. Poden empezar a vomitar. Moi ben. É unha película de unha persoa que está sentada en Galicia, na zona do Ribeiro, que é José Luis Cuerda, que se amanece nos pouco, no que decía, un paisano decía ao alcalde, todos somos contingentes, pero tú eres necesario, non? Bueno, digo, en relación ao que decía antes, Lara, é un pouco un símil do que está pasando na política local. Guste máis ou guste menos a oposición, en Lalín non existe coche oficial, quero dicir, prego o silencio na medida do posible no pleno. Non existe coche oficial como tal, non? Quero dicir, non existe o coche do alcalde. Eu, por certo, non lembro ter criticado nunca o coche oficial do anterior alcalde, ou a existencia dese coche, digo eu, como tampouco, por certo, lembro ter criticado a festa dos maiores. Perdona, deixeme continuar. Como tampouco, por certo, lembro ter criticado eu a festa dos maiores. Algúnha axudelles a organizar no Monte do Faro, por certo, tamén, na organización. É dicir, que sempre me pareceu e me gustou. Vostede dixo na prensa que eu criticara eso. Na miña vida critiquei eso e nunca lle critiquei o coche do alcalde. O coche ese, o Audi, con valor de mercado, por certo, bastante máis baixo que calquera coche que se compre para o Concello, para a Brigada de Obras, por así decirlo, é un coche que utilizan funcionarios, é un coche que utilizan políticos, é un coche que utiliza todo o mundo. A min, por exemplo, entendería, digo, falo de min, non falo de ninguén, falo de min, se se entera alguén, por exemplo, que houve a ver un partido Real Madrid a Madrid no coche oficial e volvo en el. Eso sí me parecería un motivo para pedir a dimisión de alguén. Estou seguro que o señor Crespo Iglesias nunca fixo cousa semellante. Eu tampouco, está claro, que eu tampouco o fixen. Eu utilizo ás veces para ir a Portugal, a reunións do Eixo Atlántico, pouco máis. Como saben todos os cidadáns, todos os días salgo na miña casa de Filgueira, no meu coche, aparco onde aparcan todos os veciños, e non necesito que esperen por min para que almorce ninguén. Digo, falo de min, non. A min sí me parecería un motivo de dimisión coller o coche oficial, irme a ver a Barcelona, o Real Madrid ou o Sevilla, digo por decir unha cousa.
ver un partido de fútbol e volver, e que eso se poidera demostrar, e o tema de Lara, pois a min pareceme, sinceramente, un tema menor, porque o coche oficial xa non existe como tal coche oficial. Nada máis que decir. Votos a favor da comparecencia? Perdón, no. Pues sí. Interviñeu, Digo, como normalmente remato o debate, pero adiante, se quere, sí. Adiante. Ben, eu recomendo ao señor alcalde que se reserve para o próximo pleno, que non se preocupe. Gracias pola recomendación, señor concelleiro. Recomendo eu, xa dará explicacións pertinentes, porque alguén ten que autorizar o uso dese coche. Eu desde logo, non. Sobre as falacias que aquí se verteron sobre o coche oficial, pois mire, eu tamén lle digo como vostede. Vostede, na intervención que xe fez vostede, como eu, seguro que sabe moito de coches oficiais. Sí. Moito, seguro. Vi na miña casa toda a vida, sí. Seguro que sabe moito de coches oficiales. Eu que eu sepa, o coche oficial do Concello de Lalín, porque chámenlle vostedes como queiran, podenlle chamar de mil maneiras, pero é a mesma cousa. A mesma cousa, se ustedes lle poñen outra denominación, xa parece que arreglaron o problema. Non, sigue sendo exactamente igual que era antes. Exactamente. O que pasa é que vostedes, como queren ir de progres e de modernos, querenlle cambiar a denominación ás cousas para seguir facendo o mesmo. Bueno, é o seu problema. Eu podolle asegurar que nese aspecto teño a conciencia moi tranquila. Eu no coche oficial nunca mandei a miña muller a ningún sitio. Eu no coche oficial nunca... Eu tampouco, Vale, pero eu tamén yo digo como... Non sei se me entende. A raíz da intervención que acaba de facer. Eu nunca mandei a miña muller a ningún sitio. Eu nunca levei os meus fillos á universidade no coche oficial. Eu tampouco, non están en edade de universidade. Non sei se me entende, digoche nora, enténdeme filla, digoche filla, enténdeme nora. A ver, o que quero dicir é que se algunha dúbida para centrarnos na moción, e xa lle faremos as preguntas pertinentes ao vindeiro pleno, que van a ser máis do mismo, xa o digo, pero mire, se algunha dúbida tiñamos no Partido Popular de que pudera parecer excesiva a comparecencia da concelleira, despois da súa brillante intervención, non temos ninguna. Ninguna. Porque chulería a que se queira, prepotencia a que se queira. Pero vostedes que pensan os de esquerdas, os comunistas? Que pensades os comunistas? Os comunistas. Perdón, que pensan os comunistas? Que vostedes patente de corso para facer o que vos dé a gana e o que vos facedes está bendicido pola variña máxica de Deus. Ti és capaz de facer un discurso de un nivel máis alto, Perdón. Bastante máis alto. Perdón. Ti non eres outro. Perdón. Vale. Perdón. Por favor, que... Os comunistas. Vamos a ver. Pareces Maruenda, de verdade. Pero déixeme falar. Mire, eu estou farto de a Monserga, porque temas que poden parecer menores, políticamente non son menores. Isto pode parecer un tema menor, no que supón a nivel de gasto do Concello. Sí, é un tema menor no que supón a gasto do Concello. Pero políticamente non é un tema menor. E políticamente encima ten agravante de que encima a concelleira que meteu penas a chadeira, aínda saca peito. Pero que este é o mundo. Aquí botan os collos ás escopetas. Pero, por favor, sexamos un pouquiño de mesura. Oiga, se eu cometín un erro, non pasa nada. E mires, dona Lara, o Partido Popular non ten que lle pedir perdón, vostede ten que lle pedir perdón ao pobo de Lalín, non ao Partido Popular. O Partido Popular non. O Partido Popular somos unhas persoas máis do pobo de Lalín, nin máis nin menos. Pero mire, o Partido Popular somos oposición. E o Partido Popular temos a obriga de algún xeito, vixilar o goberno. É a nosa obriga. É unha obriga constitucional. E cando creemos que o goberno fai unha cousa mal, temos a obrigación de decilo. E políticamente é correcto. Porque eu a vostede, a nivel persoal, non lle desexo ningún mal. A nivel político, estou nas antípodas súas. Por lo tanto, a nivel político, que sepa que o que pensa vostede de nós pensamos exactamente igual de vostedes. Non teña ninguna dúbida. Pero ese é perfectamente normal. Pero mire, eu ten non un mes, porque o pleno ordinario deste mes era tal, pero ten un tempo razonable. E como non viña que en política, doulle un consello, faga o que vostede queira. Pero pense que as cousas non lle son como vostede pensa. É dicir, eu pareceme moi ben sacar peito do que hai que sacalo. Do que non hai que sacalo, hai que pasar de puntillas cuanto máis rápido mellor. Porque eu non podo entender esa prepotencia que ten vostede de encima de facer a alloada
presumir de que é algo perfectamente normal e algo perfectamente legítimo, que non. Así que vostede, ao perdón, aquello ten que pedir ao povo de Lalín, non ao Partido Popular. O Partido Popular estamos aí para fiscalizar o que fan vostedes. É moito pregonar os de esquerdas de que é que ás veces a min dá a sensación de que pensades os de esquerdas que tedes legitimidade para fazer o que vos dá a gana e como facedes vos é perfectamente legal. É perfectamente legal. Oiga, que non é perfectamente legal. É dicir, aquí a vara de medir ten que ser igual para todos. Igual para todos. Para os de dereitas, para os do medio e para os de esquerdas. E os que somos de centro-dereita temos o mesmo dereito que a vostedes a facer as cousas que nos consideramos oportunas. Pero, cando non as facemos, vostedes poñen o grito no ceo. E cando vostedes as fan, como están tocados da variña máxica, se as fan vostedes é perfectamente normal. Pois non. Bueno, vale. Vexo que te sitúas no centro dereita. Está ben. Juan José Cruz. Polo menos teño unha situación, non como vostede, que o mesmo quere pactar co PP, que lle vale que Ana Pontón que co outro. Polo menos eu estou nun sitio, e a vostedes están 20 veces. Claro que me sitúo no centro dereita, a moita honra. Reformista, centro dereita reformista. Vale, como vostede queira. Sabe a diferencia que eu, por riba de calquera sigla, están os intereses do povo de Lalín. Sí, por riba da calquera sigla está o seu ego. No, sí, mire, estiven anotando na súa primeira intervención, dixo 14 veces, 14, eu, e o ego meu, sí. Señor Cruz, adiante. 14, teño aquí apuntadas. A ver, principalmente, falar de absurdo, empezar falando de absurdo, é moi valiente pola túa parte. Eu primeiro vouche dar un consello. Vou valorar o teu paso en política, é un paso valente, porque sendo novo, sin ter traballo, pois é unha cousa que debe valorar a cidadanía e ti fixéchelo. Pero fixéchelo con uns compromisos que se romperon. Eses pasos que se fan, sendo novos, ao mellor son inconscientes. E esa inconsciencia é o que quero que visualice o povo de Lalín. Porque se nós, ahora, levo o discurso hacia outro lado. Sodes un partido político que loitades pola independencia, declaradevos independentistas, gustavos as tendencias máis hacia a esquerda, a mí non me parece mal, pero o principal que valor, eu creo que esta é unha intervención na que teño que moi bueno, polo tanto pido máximo silencio. Mira, está moi ben loitar pola independencia, jactarse, encherse a boca con palabras que ás veces temos que volver atrás, mesmo eu teño que volver porque todos cometemos erros, eu tamén pensaba que o Senado non valía para moito, vaya carallo se vale o Senado para bastante. Entón, se estamos falando de un partido independentista, se estamos falando de loitar pola independencia, o primeiro que ten que ter unha persoa que quere sentarse nun pleno e defender a todos os veciños é ser el independiente por sí mismo. E para ser independiente non podes utilizar un coche público. Ti tes que cos teus propios fondos a tener as consecuencias. Como eu mesmo teño as consecuencias de calquera cousa que me pase pola boca que sale, polas verbas que salen pola miña boca. Ese é o primeiro consello que che dou. E entón, o de pedir disculpas probablemente sea un acto que debería reflexionar, porque deber seguir en política, tes valores, tú eches valor, pero hai que ter independencia. E a primeira independencia ten que ser personal, para poder decir e facer o que se quere. E para iso hai que ter cartos. É unha parte primordial de poder acadar independencia. Cando te queres marchar da casa, tens que ter algo para poderte marchar da casa. Cando queres defender co teu voto os veciños de Lalín, tens que ter independencia. Loita primeiro por esa independencia e non por outros tipos de independencia. Cando falas de saber sumar, iso xa é o absurdo do absurdo. Ti dixeches nesta intervención que tedes a maioría. Mira, tedes a maioría nunha moción de censura, porque este señor non se cansa de repetir que deixou a vontade do povo de Lalín e non quixo falar en ningún momento de moción de censura. Nunha moción de censura tedes a maioría. No resto das cousas que hai neste concello non tedes a maioría.
non sei se sabes sumar. Se nos poñemos a supuestos ou hipotéticos supuestos que se puderan xenerar neste Concello, que é importante ou non é importante a túa presencia? Sí que é importante. E agora non quero deixar pasar a miña prima, a Katia, que de non estando aquí pudo facer deixadeces de funcións e pudo que algunhas mocións de máxima ou mínima importancia foran para adiante ou non foran para adiante. Eu recordoche que simplemente, por exemplo, extrañaba ver por moito de que a miña abstención na moción dos cementerios fixera tirar para adiante esa vosa iniciativa. Eu, absténdome aí, fixen que esa moción fora vosa, non? Isto quero insistir, que hai moito interés no alcalde sempre de levarme hacia un lado e hacia outro. Na moción de Vilariño, por exemplo, mira, para min é Riste, pois sí, parece unha boa moción. Tedes que recoñecer que tamén apoiei moitas cousas boas vosas. E cando facedes unha boa... Estamos falando dunha solicitud de comparecencia, que é tan amable. Vale. Ao debate. Pero eu respeto as súas directivas políticas. Estou metendo ao debate. Ela mete no debate que tedes a maioría. Explicádeme onde tedes a maioría. Tedes a maioría nunha moción de censura. Aí tedes a maioría. Si estades todos unidos, senón non tedes a maioría. Polo tanto, falar de absurdo, comenzar esta intervención falando de absurdo, creo que che queda un pouquiño grande. A primeira persoa que falou neste pleno de que hai cousas que se poden facer, como pagar un taxi, se despois defendedes a devolución dun teléfono móvil e chorradas así, oye, pagar un taxi, creo que é o mínimo que poderías facer. Eu fui a primeira persoa que defendín ese postulado. Paga un taxi. Foi un erro, non pasa nada. Estás nunha idea que aprendiches moito. Esperemos que non aprenderas demasiado. Esperemos que non aprenderas demasiado. Por outra parte, Manolo Iglesias, que se encha a boca dicindo que non é político, que se pronuncie, reitero, que se pronuncie sobre todas as cuestións do pacto de goberno que se romperon. E se non se pronuncia, xa podo afirmar que non é político, pero se sigue participando na reunión do pacto de goberno, algo na vida política local debe participar. Por lo tanto, tamén meto esa persoa aquí. E sí que esta intervención vai un pouquiño máis alá. Estamos no tema da independencia, faláronse moitas cousas que non teñen sentido. Reitero, o Senado ten moita importancia e se se loita pola independencia, primeiro loitar pola independencia personal, para con erros ou acertos poder defenderse a un mismo para despois defender aos demais. Primeiro defenderse a un mismo. E defenderse a un mismo implica poder ir aos sitios no coche privado. Moitas gracias. Eu quero darlle a benvida a Marea ao de independentismo. Non te preocupes. Perdón, a Marea PAC ao independentismo gracias a este... Podo falar? Non, xa estou a súa intervención. Vou falar, ainda que me pese a ilusión, vou falar. Esta señorita, esta semana tamén vou utilizar outra vez, exaltou a figura de Méndez Ferrín. Méndez Ferrín é un independentista. Por lo tanto, digo aquí e digo en Roma. E vou non decir onde faga falta. E o partido dela loita pola independencia. E os postulados, porque é simbiótico. Se tú vas este camiño e apoias a un independentista que apoia a grupos que mencionarei neste pleno cando me apeteza, sodes independentistas. Estás apoiando xente independentista. Eso é unha verdade. Lara, eu creo que non vale a pena. Pero é independentista que partido? A PAC? En Marea? É unha curiosidade, porque a PAC onde pon... A PAC ten unha serie de documentos nas que se definen. Onde pon que é independentista? Non, perdón. Onde pon que é independentista? Mira, estouche mencionando a Méndez Ferrín, FPG, e ti faz un discurso de apoiarte nesa xente como te apoias en Manolo Iglesias. E Manolo Iglesias foi militante da FPG e ti eres, non vou insultar, pero xa sabe todo o lalín o que eres, Lara. Xa sabe todo o lalín o que eres. Entonces, que Manolo Iglesias tamén a defenderte pleno. Que ven? Na PAC hai máis xente que Manolo Iglesias. Lara, perdón, eu pídolle que rectifique o que acaba de decir, que xa sabe lalín todo o que non que vou son? decir. Independentista, pídolle que rectifique. Comunista, independentista. Que dixen? Como estuve encalado non dixen nada. Non rectifico nada, sabe o Lalín o que Lara, e sabe o Lalín o que
Manolo Iglesias. Entonces, Manolo Iglesias xa que se presente no próximo pleno a defender o pacto de goberno novo co uso do coche oficial. E ti deféndete a decir que non cobras, que non ibades utilizar o coche oficial e todo eso, deféndete, e punto. O que si sabe todo la LIN bueno, o que estamos vendo. Menos mal que se fai en streaming. Benvidos ao independentismo. Insisto que eu creo que gracias a eso ao mellor temos algún tipo de opción no futuro. Votamos a comparecencia despois destas diatribas tamén documentadas que vin en este caso non polo Partido Popular. Adiante. Votos a favor da comparecencia. Grupo Medela e oposición. Non votos a Medela. É do PP, queda demostrado. É do PP. Sí. Teña cuidado coa lei de protección de datos, teña cuidado. Votos en contra, grupo de goberno. Seguinte punto, por favor. No, é que nos dixemos claramente que estamos a favor da comparecencia, pero en contra. Se queredes facelo por separado, votamos por separado. Votamos por separado, queredes. Estamos a favor da comparecencia. A ver, vamos a ver. A moción pon comparecencia de Lara. No, pero pide un segundo punto a dimisión. No, pero, escoita, comparecencia de Lara. E se é o caso, eu creo que está ben claro. O que pasa é que ese non quer ler, ese é o caso. A ver, pero entón facemos unha cousa. Pidemos unha cousa. Vamos a ver, non hai problema ningún, válenos así. Pidemos unha cousa. Non, válenos así. A ver, vamos a ver. Nós estamos a favor da comparecencia, a favor. Eu se algunha dúbida tiña. Bueno, xa nos quedou claro, sí, xa sei. Non a teño. E ahora máis que nunca, tal. Vale, pois xa está. Pido vos votar por separado. Non, está ben así. Vanor válenos así, que máis che dá? Vanor válenos así, xa está. Non perdamos o tempo, válenos así. Vale. Vale, gracias. Quede ben claro que nós a favor da comparecencia sempre estamos, o que non estamos a favor da petición de dimisión, por eso votamos en contra. Vale, de acordo. Seguinte punto. Menos Medela, sí. No, cando tedes razón, tedes razón. Punto 11. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular. Que o que mellor se leva con ela, por certo. Bueno, de todo. Para instar a Consellería de Medio Ambiente e a Sociedade de Caza e Pesca de Lalín a que actúen de xeito coordinado no control do xabarín. Entendo que Manolo, non? Buenos días a todos. Moi bo día. Benvido ao novo concelleiro. Xa ben ves como é o pleno, pasa a tormenta, pero por ben a calma. Xa vai te acostumbrado tamén a isto. Vamos a ver, esta moción ven aquí pola seguinte razón. O día 12 de maio eu desplacime a Santiago, tuve unha reunión ca Directora Xeral de Medio Ambiente, no cual lles puxen encima da mesa os problemas que timos e que teñen os nosos gandeiros de Lalín co tema do jabalí. Ela, al menos, entendeu-no perfectamente diante miña, dixenlle que había que facer todas as batidas posibles e, se é posible, alargar o tema de caza, porque a situación do jabalí é moi preocupante neste momento por nosos gandeiros de Lalín. A directora díxome que iba a falar ela personalmente cos tecores co presidente da Sociedade de Caza de Lalín e que non habería ningún problema en conceder todas as batidas que foran necesarias e que foran solicitadas. Eu agradecinlle a situación porque entendía que a cousa iba a ir por ese camiño. Ese mesmo día, reuníme co presidente da Sociedade de Caza, co señor Mariño, expliqueille tamén o problema, expliqueille a situación que dixo a directora, el tamén dixo que sin ningún problema, que xa miraría a situación e que se iban pedir todas as batidas que eles consideraban oportunas. Bueno, eu por feito que estas dúas situacións, tanto o presidente da Sociedade de Caza como a directora, así me explicaron que se iba a facer. Pasado o tempo, pasou o mes de maio, pasou junio, pasou julio, hasta que chegamos xa en agosto. Entonces, algunhas, non? Algunhas estánse facendo. Sí, bueno, pero bueno, este ano houve unha situación que, dado o clima, a colleita do millo anticipouse como outros anos, entonces os daños xa se empezaron a facer. Eu puxome en contacto co presidente da Sociedade de Caza e o que me respondeu e o que me dixo que as solicitudes que fixera a Pontevedra, se as fixo, que non me as enseñou, que lle viñeran completamente denegadas
porque para facer algunha batida tiña que haber primeiro daños. Vamos a ver, eu quería dicir algo neste tema. O agro hai que conocelo, hai que traballalo e hai que pisalo. O agro e as normas que se fan, fanse dos despachos, pero a veces non se entende o que se dice e o que se fai. Vamos a ver. Para haber daños, primeiro hai que denunciar os daños. Para haber batidas, pois vamos ir á sembra do millo, por exemplo. Porque, o mellor nunha finca, pois o jabalí nunha noite, ou 7, 8, 10, o sea, manadas, porque a pesar de ser un problema, ahora xa é unha peste. Entonces, pois, arruinaron ya a finca a ese señor. A sembra, pois xa se festellou. Se facemos a denuncia, en canto volve, e hai a situación, a sembra retrasase. Entonces, o que ten que fazer o gandeiro é resembrar, se quere resembrar, o máis pronto posible. Pero iso non garantiza que dentro de 4 ou 5 días os mesmos daños se volvan a ocasionar. Por lo tanto, o das denuncias, eu entendo que non ten ningún sentido. Iso non é conocer o sistema do agro. Bueno, e con isto todo, pois, vímonos obligados a presentar esta moción para que as cousas non volvan pasar. Non sei se é culpa da directora de Medio Ambiente, que agora se pasan a pelota uns aos outros, dicir que Pontevedra non lle dou os permisos que el concedeu, se en realidade pois a Sociedade de Caza non pediu os permisos que sean oportunos. Vamos a ver, a directora... Disculpa, porque estou dicindo que te quero atender, perdón. Continúa. No, podeme cortar, porque isto entendo perfectamente, polo tanto, fío levo sin problema. O que queres? Vamos a ver, a directora díxome que os daños, que non houbera daños o ano pasado, que lle sobraran cartos, o sea, que a xente non pediu por daños, que, o sea, que a partida que tiña, pois que lle sobrara. Bueno, pois encontrámonos con este ano que houve gandeiros que reclamaron os daños o lunes da semana pasada. Non sabemos se os viñeron ver, se non os viñeron ver, pero daños importantes. O que si sei que onte un técnico de Medio Ambiente chamouno por teléfono e díxolle que non había presupuesto. Que non había? Presupuesto, pos daños que se ocasionaran, o sea, que non había cartos. Orzamento, sí. Entonces, aquí encontrámonos con problema, e con problema os gandeiros que vivimos desa situación. Entonces, eu presento esta moción, que xa ven vedes aí, todo o que dice, que se metan de acordo tanto a Consellería de Medio Ambiente como a Sociedade de Caza, que fagan o que teñen que facer, porque senón os gandeiros pois veremos obligados, non sabemos a qué. Igual a non sembrar millo, porque isto, xa vos digo, que é un grandísimo problema que agora mesmo están pasando os nosos gandeiros de Lalín. E eu podo dicirvos pola miña parte, que eu xa levo moitos anos loitando con eso. E quero dicirlle a directora xeral e o presidente da Sociedade de Caza de Lalín que este concelleiro non se vai cansar. E tampouco vai permitir que o engañen, porque eu non vou pedir, non fun a Santiago pedir favores a nadie. Eu fun poñer un problema que tiñamos encima da mesa. E igual lo digo co presidente da Sociedade de Caza. Por lo tanto, eu intento que fagan caso a esta moción. Entonces, pues, bueno, pues vou sentir a vosas respostas. Se teño que facer nos turno algo, pues direino, e senón nada. Moitas gracias, Manolo. Agradezco, como sempre, o teu tono construtivo, que é unha moción, eu entendo que é necesaria, agradezcocho. Tamén me dá a impresión de que esta directiva da Sociedade de Caza e Pesca de Lalín que non vos gusta moito o Partido Popular. É unha sensación, pero iso é lexítimo, claro. Adiante. Ben, eu, en primeiro lugar, decir, bueno, Manolo, a moción está ben, evidentemente non vas contar con o noso apoio, pero cando vos interesa, sodes do Partido Popular e gobernades a Xunta. E ides ali pedir citas como membros do Partido Popular na Xunta de Galicia. E cando non nos interesa, decides, tedes que ser vos os que ides negociar ali, que nos, é dicir, un pouco de seriedade, vale? É dicir, ou estamos nun sitio ou estamos noutro, en todas as ocasións, non segundo me interese. Con isto non quero menoscabar o teu traballo, que é certo que o fixeches, e sei que estás preocupado polo tema. Pides medidas de control. Claro, eu vou dicir unha cousa, a medida de control do Xabarín é necesaria, porque hai unha evidencia xenérica en todos os gandeiros que chega o mes finais de agosto e aparecen cando crece o millo, aparecen os cultivos destrozados, ás veces na semente.
pero eu creo que temos que facer un diagnóstico de como está a fauna no campo galego, é dicir, algo que ten que facer a Xunta de Galicia e a Consellería de Medio Ambiente, porque realmente saben a densidade do xabarín, por exemplo, nesta comarca, sábese. Hai algún dato, é que non temos nin datos. Outro día fan na estrada unha batida, hai moito xabarín, e fan unha batida e matan 2 xabaríns. É dicir, ou son unhas acémilas nas batidas, xa sei. Sí, pero no, xabarín xa sei que se esconde, Crespo, pero outra vez hai batidas e collen 20. E nestas recentes non mataron nin a 5 ou 6 en toda a comarca. Hai moito. No, xa sei que hai moito, pero eu creo que hai moito e tomar decisións de calibre sobre a fauna, decir hai moito, está ben, hai moito, pero cuantifiquemos ese moito. Porque logo tamén entramos en contraposición co asunto do lobo, decimos, no, tamén hai que exterminar o lobo. Pois unha das formas de control do xabarín é a presencia do lobo. É dicir, se os xabarís pequenos, o lobo se os pilla, pápaos. Vale, dicir, que o control de un provoca o descontrol do outro. E iso é algo que ten que facer a Consellería de Medio Ambiente, tomar decisións en base a un diagnóstico, porque ten que haber un diagnóstico. Isto por un lado, pero por outro lado é evidente que hai uns damnificados, e eses damnificados son os gandeiros. E eses damnificados están sufrindo daños día tras día, sobre todo nesta época, están sufrindo daños que están sementando leiras para logo alimentar o seu gando, e chega o mes de xullo, o mes de agosto, e quedanse sin nada despois de invertir moitos cartos e sobre todo moito traballo, porque dá moito traballo. De feito que hai algúns que xa están, digamos, indo por outros cultivos que son menos apetecibles po xabarín, que tamén está pasando, non? E eu creo que desde a Xunta de Galicia teñen que fazer primeiro un esforzo de un deseño do control da fauna que existe. Saber que fauna hai en cada comarca, e sobre todo nas comarcas gandeiras, e facer unha boa avaliación de danos. Segundo, non enganar os gandeiros, porque engana os gandeiros dicindo que soliciten axudas, crean un protocolo de como denunciar os danos do xabarín, chame ao 012, poñas en contacto co seu TECOR, para que se tal, pero nada diso funciona, porque todo cae, como ti dixeches ahora mesmo, é que non quedan cartos, é que non autorizan batidas, e ao final todo o que se di non vale para nada. Entón, eu creo que é o momento da seriedade, de facer un estudio riguroso, de como está esa fauna, porque moitos deses danos, ás veces igual, nalgún dos cultivos non o xabarín, ten sido corzo en algunhas ocasións, e saber, bueno, non, me entendes? E saber exactamente por onde van esas cuestións, saber a densidade de poboación de cada un dos animais que existen no monte para tomar esas medidas. Que hai que facer batidas? Seguramente hai que facelas agora mesmo, seguramente hai que facelas, pero que se sean autorizadas pola Xunta de Galicia e que os cazadores teñan a vontade de facelas e que se vexan os resultados, que non se están vendo para nada. A día de hoxe, pois estamos vendo que día tras día aparecen gandeiros que se queixan de que están os seus cultivos continuamente ateigados, que desaparecen e están perdendo cartos. A mí tamén me gustaría que se cuantificara por parte da Consellería os danos que presentan os gandeiros e os danos existentes nesta comarca, porque a día de hoxe tampouco temos unha cifra moi clara da mesma. Pero o que digo é que se existen xabaríns e se está aumentando a fauna no noso medio rural, tamén iso ven derivado do fracaso dunhas políticas. E son os fracasos das políticas que teñen que loitar contra o despoboamento e contra o abandono do medio rural. É dicir, se hoxe en día hai máis xabarín que hai 10 anos ou que hai 15, é realmente porque hai moitas leiras, moitos sitios abandonados que son tomadas pola fauna. Vale? E o bosque, en lugar de conterse, creceu, incluso certo bosque que para nada é saudable para o noso medio natural. Por lo tanto, totalmente de acordo na túa moción, pero a min gustaríame que incidíramos na necesidade de un diagnóstico real da situación da fauna salvaxe no Monte Galego e en concreto nas comarcas gandeiras, porque eso pode nos dar unha idea realmente de quen fai os danos e de como se poden controlar eses danos. E a día de hoxe non o temos, non temos unha fotografía deso. A ver, diríxeme dela, dime. Moi ben. Perdón, Juan, perdón. Perdón. Manolo, adiante. Vamos a ver, Nicolás,
Eu entendo, por iso dixen antes, que a terra hai que vivir no campo, hai que traballar, hai que pisar. E hai que saber o que hai e os problemas que timos. Os jabalís non sabemos cantos hai, xusto, porque non son as vacas que ten no establo que teñen un crotal cada unha. Os jabalís non teñen crotales. Por lo tanto, vemos manadas. Escoita, por eso están os biólogos que claro, fan estudios de censo. Os biólogos, sí. Os jabalís vémolos a manadas. Cando nos encontramos, a veces vemos 10, 12, a veces vemos 2, a veces vemos 5, a veces non vemos ningún. Pero o problema que hai na situación é que hai daños. Eu vou dicir un caso. Cando era presidente, por eso dixo o señor alcalde, que po Partido Popular esta sociedade de caza non é moi simpática, mire, queríame sinceramente, eu vou falar por min. Tuve sempre moi bo contacto co señor Nistal e teño moi bo contacto con este presidente, co señor Marín. Digo que é unha impresión, pero non sei. Bueno, pois a impresión, pois alá cada quen ca súa. Eu digo unha cousa, que cando houve xa esta situación, por eso digo que levo loitado moito con isto, que cando xa fixemos tamén que nos desplazamos a Santiago, que nos desplazamos a Pontevedra, que estaba o presidente, o señor Nistal, fixéronse batidas, moitas batidas, pedironse crotales máis do que eso, alargouse algo o tema da caza, e disminuiu muchísimo a población de xabalí, e nos 2-3 anos primeiros nouse os daños, menos daños nos gandeiros e nas súas fincas. Por que motivo? Porque a densidade dos jabalís era menos. Cal foi o motivo? Que se batiron e que se cazaron moitísimos jabalís. Entonces, esa situación, pois, dou resultado. Que pasou? Despois deixouse outra vez en abandono, todo o mundo quere pasar a pelota a todo o mundo, e aquí hai un problema, aquí hai unha situación. Hai uns solos perjudicados, que son os gandeiros. Non é a Consellería de Medio Ambiente, non é a Sociedade de Caza, non é a Xunta de Galicia, somos os gandeiros. Por lo tanto, que pedimos aquí? Que isto non se repita, que se faga algo, e que automáticamente sabemos que riesgo cero non existe. E hasta aí estamos de acordo. E tamén, así o planteei á directora xeral, non vimos aquí pedir daños cero, non existen daños cero, porque non queremos despoblar todo, non é verdad. O que queremos é que se controle. Entonces, iso é o que pedimos na moción, é que se controle. É que se controle por ambas partes. Mira, se foron á estrada unhos cazadores, ou unha cuadrilla, non sei, e mataron 2, porque os veciños da estrada se queixan. E que pasa? Queren facer porque aquí hai unha cousa, no mes de abril, maio e junio non podemos facer batidas porque hai arcría. No mes de julio e agosto ao campo. Entonces, señores, vamos poñernos de acordo cando queremos facer as cousas en conxunto con todos, que non estou botando a culpa a Sociedade de Caza nin a Xunta. Aquí hai unhos daños por gandeiros enormemente ano tras ano que van en aumento cada ano e, polo tanto, quen ten que controlar a situación da densidade, do volumen da cousa, pois son nada máis que a Sociedade de Caza que anda polo monte, nada máis que a eles. Porque os jabalís non é que se marchan de vacacións de día e volven de noite, están aquí, viven aquí, desplázanse de un lado para outro, pero están aquí. Entonces, eles, a Sociedade de Caza, son realmente quen saben esta situación. Entonces, como pedimos que hai que traballar en conxunto, non me vale que me digan, no, é que pedín a Pontevedra esas batidas e non me deron hasta que haxa daños. Non me vale que a directora me dixa, non, xa vou falar con el e automáticamente. É un traballo entre todos. Entonces, espero que se faga a partir da hora, e que se faga conxuntamente, e que o fagan conxuntamente. E que esperemos que isto que dé resultado. Pero non pedimos nada máis. Non pedimos outra cousa. Bueno, pois debería despedir máis, porque o que está se evidenciando tamén unha deixación de funcións absoluta por parte da Xunta de Galicia. Se hai unhos danos, pero... Bueno, se queres ir por aí, pois mira, pois vai por aí. No, está claro. Ahora, está claro que está. Se queremos que veña o conselleiro cazar os jabalís... Pero Manolo, quen ten as competencias? Quen ten as competencias? En medio ambiente, en medio rural. Quen as ten? O Concello? A Diputación? Tenas a Xunta de Galicia. Por certo, e as competencias en medio ambiente, saber como está a fauna no medio natural de Galicia, tenas a Consellería de Medio Ambiente, non a Sociedade de Caza.
Quen ten que facer os censos de animais que existen no noso territorio é a Xunta de Galicia. Ou vamos a pasar a pelota tamén a Sociedade de Caza. Home, a Sociedade de Caza terá que cazar os xabalís cando lle autoricen as batidas, solicitar batidas e que llas autoricen. Eso é o que ten que facer a Sociedade de Caza. É a Xunta de Galicia autorizar esas batidas e medir a situación de cada un dos elementos que existen no territorio. E se hai danos, compensar os gandeiros neses danos. Porque non vexo que reclames que compensen os danos os gandeiros. Non o vexo, non estás pedindo, non estás pedindo. No. E logo eu digoche outra cousa, faltanche máis cousas nesta moción. Faltanche máis cousas. Primeiro, medidas preventivas para que os... Non, é que eu presentou na eu estou lle dando cousas que podemos incluir. E podemos incluir que a Xunta de Galicia indemnice os gandeiros que sufran danos polo xabarín. Podémoslo incluir, a que sí? Sí, claro. Pois incluímoslo na moción. É unha emenda que presento esa moción, en primeiro lugar. En segundo lugar, presentar outra emenda a esa moción, que gustaríame que se incluíra, que se estableceran subvencións para medidas preventivas nos cultivos que se puderan ver afectados polo xabarín. Por exemplo, peches ou pastores, porque moitos sitios que se puxeron peches, evidentemente o xabarín non entra, se pon pastor eléctrico circundando a finca e o xabarín non entra, porque hai moitos gandeiros que toman as medidas preventivas e non sufren os daños. Evidentemente, todas esas medidas preventivas teñen un custe. E claro, se o custe o vai asumir só o gandeiro, evidentemente, a Xunta de Galicia volve a facer deixación de funcións e cada un mire por si mesmo. Por lo tanto, centrémonos no problema. Existe un problema de daños, como ti dis, e é certo. Existe un problema de daños. Algo máis? Non, espera, que está falando, que tome nota. Existe un problema de danos. Entón, eu propoño vos dúas emendas a esta moción. Primeira emenda, que se indemnice os gandeiros cando os danos sexan demostrables, seguindo o protocolo que establece a Xunta de Galicia. Non vale eso decir en julio que non hai orzamento cando os danos normalmente son en agosto. Eso non nos vale, non? É dicir, non é serio, non? E en segunda medida, que se dote os gandeiros de medidas preventivas para o control do xabarín, como son peches perimetrais ou pastores perimetrais para facer frente ao que hoxe en día creemos que é unha plaga, pero tamén as plagas hai que diagnosticalas, vale? É dicir, toda epidemia necesita un diagnóstico para o seu control, e parece que esta epidemia non ten ningún tipo de diagnóstico por parte da Xunta de Galicia. Lucius, Nicolás, eu non sei a quen queres favorecer nin en contra de quen queres ir. Non me quedou claro, é que non me queda claro. Manolo, eu quero ir a favor dos gandeiros. Está salvaguardando os intereses da Xunta de Galicia. Non queda claro. Eu dixen e critiquei en todo momento a Xunta de Galicia. É que non estuvestes atentos. Hasta un punto, hasta un punto. E logo criticar a Sociedade de Caza por non cazar. Non. Eu non critiquei a Sociedade de Caza. O que pasa é que non estades escoitando. Hai que estar atentos ao que fala. Un pouco, sí. Sí, no, é que estades falando e depois calmades cos móviles e tal. Non escoitades. Entón, problema. Vamos a ver. Mira, vamos a ver, eu creo que isto, aquí hai unha xente que ten un problema que son os gandeiros. Eu vou estar sempre, vamos a ver, a Xunta de Galicia ten que facer o seu traballo que ten que facer e a Sociedade de Caza ten que facer o seu traballo que ten que facer. Entonces ten que haber, como hai, e se xuntan os tecos de Galicia, xúntanse que a Xunta de Galicia. Acordan cousas. Non nos chaman gandeiros, xuntas entre sí. A ver, Manolo, que estamos de acordo. Entonces, hai unha situación, mira, hai unha situación. Que tú que estás pedindo pastores, cousas, pero vamos a ver, mira. Pero que non vamos Podo seguir, non, ves, falades e despois non sabedes o que digo. Sí, bueno, sí. Vamos a ver, mira. E agora que se pidan pastores, vamos a ver, pero aquí a que xogamos. Pero o que é pechar todo, pero vamos a ver, aquí que facemos? Pero aquí está un cachondeo. É que eu se non boto millo, vivo de outra, digo ao gandeiro, oi, pecha a finca, pois é verdad, que eu tuve que pechar unha finca dunha hectárea, co pastor, porque sabes por que? Non botaba millo veces. Entón, se bota a cuarta vez, volvíamos a ver. Pero entón, figura de ti que tiña que pechar 7 fincas. Entón, deixo de botalo. Funcionouche, sí. Iso sí, claro que funciona, pero bueno, pero eso non é a solución. A solución total non existe, pero aí o que está pedindo a prevención de
o que estamos vendo é que se fagan máis batidas e que desmenúe a población do xabalí. Ese é o que estamos pedindo. E o que estamos pedindo é que a sociedade de caza, que non estamos nada en contra da sociedade de caza, que son eles, en realidad, que teñen que cazar os xabalís, non é a Galicia, é que se metan en contacto, é que non haxa esta discrepancia onde me dicen que poden pedir todas as batidas e despois que piden as batidas e que non se lle conceden. Entón, é un desconcordio entre medio ambiente, a Xunta de Galicia e a sociedade de caza. Por lo tanto, non pode suceder. E como non pode suceder, pois por iso presentamos esta moción para que non suceda. E agora vamos a entrar na moción, vou deixar como está. A situación, Nicolás, se tú queres presentar unha mellor ou que idea máis resultado, ou como tú queres. É o que dixe que na emenda que había que aumentar a partida. Haberá que aumentar a partida. Di que, Manolo acaba de dicir falta que está agotada en julio. Fai falta, home, que fai falta é unha evidencia, que dixo Manolo claramente. Bueno, a partida non chega, porque se en julio se agota e os danos son en agosto, os danos principais cando son? No mes de agosto. Os danos principales son, mira, son cando se sembra e cando se recolle. Claro, e cando se recolle. Entre agosto e setembro. Este ano adiantouse. Entón, vamos a ver. Flaco favor. Llevamos facer aos nosos gandeiros se entre nós empezamos a ir e a tomar posición contraria. Eu non discuto a promoción. Estou che dicindo que mira, descoítame, Nicolás, que polo que vexo, bueno, o conselleiro de Agricultura non está, e non sei quen vai ser, pero bueno, polo que vexo nesta mesa que mucho vaca son eu. Entonces é unha situación é que quen ten os daños están na miña explotación. Eu digo unha cousa. Entonces, por favor, flaco favor, lle facemos aos nosos gandeiros, se entre nós aquí non timos as ideas claras, e flaco favor, e a Xunta de Galicia e a Sociedade de Caza, os nosos gandeiros non se meten de acordo. E nada máis, flaco favor. Bueno, entendo que non aceptade esa moción de solicitarlle a Xunta de Galicia que se amplía a partida para paliar os danos. Metemos unha nos a seguinte xa está. Bueno, pois vamos na andamos así. Manolo. A ver, pero que non nos... Pero que estou dicindo? É que non nos... Manolo, perdón. Manolo, é que non nos estades facendo ningún favor. Quero decir, podemos aprobarla conxuntamente porque eu creo que as enmendas son bastante lóxicas. Vale. Pero te crees que este concelleiro vai estar en contra de que se os daños aos gandeiros? É que dixeches que non. Precisamente por eso. Que se amplía a partida ou que se poña a partida. O que está claro, Sociedade de Caza, Tecoras de Galicia, Xunta de Galicia, cando se sentan encima dunha mesa, que falan dos problemas que teñen os gandeiros. Ese é o que eu digo, que falan dos problemas, igual que falan de outras cousas, cando fan, como sean, bueno, que falan de moitísimas cousas, porque eu sei, non? Ese problema, pois non se toca. Hasta que os gandeiros empezamos a decir, oiga, isto é un cachondeo. Ahora sí che quero dicir unha cousa, que falabas de que aquí eres o único que muse vacas, como que é o único que te dá a habilidade para representar, pois, unha concellería. Xa che fixemos unha oferta nas comisións informativas e se queres ser tamén pasaste. Pero digoche, pero vouche facer unha pregunta. Si a conselleira de Agricultura e Gandería, ou anteriormente Diz Guedes, ou anteriormente todos de medio rural, musían vacas. Diz Guedes, sí. Entendes? Non, porque eu entendo que ves como que o legítimo para ocupar determinadas áreas é esa. Bueno, vale. O único que sufre os problemas. A ver, veña, vamos a concretar. Queres meter as emendas? Aceptades a primeira emenda? Sí, veña. Teño que asumir que é unha moción de moita importancia, asumir o meu descoñecemento na materia, e dado o meu descoñecemento da materia non podo aportar moitas solucións. Como non podo aportar moitas solucións, só vou facer unha intervención rápida. A mí pareceme
que control e jabalí son dous termos casi que antónimos, e coordinar ou controlar, isto é moi difícil. Neso creo que estamos todos de acordo. O diagnóstico creo que xa o están diagnosticando os veciños de Lalín, o difícil que é controlar o jabalí. Fora de estas divagacións, creo que deberíamos potenciar, ademais a nivel local, un grupo de traballo para intentar aportar solucións, aportar ideas para o control do jabalí. Por eso, eu vería positivo que dentro deste grupo de traballo que fixera reflexionar ao pobo, se invitara a xente e que se invitara a persoeiros de diferentes ámbitos para poder mellorar a cuestión. Obviamente, preocúpame moito o jabalí e simplemente decir eso, que me quedo pequeno para intentar aportar solucións para o control do jabalí. Votamos coa emenda, non? Coa emenda, non? A emenda sería solicitarlle á Xunta de Galicia que implemente ou suplemente a partida destinada aos danos que teñen os gandeiros por mor do xabarí. Estamos de acordo, non? Iría como un tercer punto, non? Sí. Do PSOE non? Do grupo de goberno, non? Sería o mesmo vos por máis a emenda esta. De acordo. Votamos a emenda primeiro, entendo, señor secretario accidental. Ou non, ou directamente todo. Si el grupo municipal del Partido Popular que presentó la moción acepta ya incluir la enmienda, no sería necesario votarla. Votamos directamente. Y si no, a partir de ahí, como quieran decidir. Pois veña, se autoriza o secretario, votos a favor da moción do Partido Popular máis a emenda, unanimidade, seguinte punto. Punto 12. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular para que se tomen medidas excepcionais por parte da Xunta de Galicia e do Centro de Investigación de Areeiro da Deputación de Pontevedra para combater a praga da vespa. Pois ten a palabra o Partido Popular. Sabido é de todos que o Concello de Lalín conta cun maior número de envasadores de mel registrados na indicación xeográfica protexida Mel de Galicia. Somos, o mellor non o que máis producimos, pero sí o que temos un maior número de envasadores deste país. A estes produtores hai que sumarlle centos de colmenas e cortizos en todas as parroquias lalinenses. Ben, ao marxen de que a vespa velutina todos sabemos que veu para quedarse, eu quero suliñar que é un problema moito máis grave do que parece a priori. Alguén pode pensar que é unha simple vespa, que o que fai é de vez en cando comer algunha abella, que tamén, pero o problema da vespa velutina é que non só a perda económica que lle supón os que se dedican a colleitar mel, que é xa suficientemente importante. Pero non é o único problema. O único problema é que esta vespa que veu para quedarse non ten depredadores naturales en Galicia, nin en España, e, polo tanto, campa as súas anchas e crece dunha maneira en progresión xeométrica. E, polo tanto, é realmente difícil de combatir. A veces dá a sensación de que, como se chama a Protección Civil, quitan 2 ou 3 niños que xa está o tema controlado. Os niños que se lle fai frente son a centésima parte dos que pode haber, a centésima parte. Un niño de velutinas pode producir, un grande pode producir 200 reinas, e cada reina pode montar o seu particular tinglao, e, polo tanto, o crecemento exponencial pode ser dunha magnitud incalculable. E o problema xa non é solo o feito de que os que teñen abellas se queden sin elas.
e os perxudica económicamente, senón que o problema é que estas avespas non comen só abellas, acaban con todos os insectos polinizadores. Estas meten o dente a calquer cousa, veñen afeitas alá onde son primixenias a comer o que se lle pon por diante. O problema é que iso pode conducir a que haxa a que o ecosistema sufra e pode producir que, no caso da polinización, xa hai quen di que Galicia non é tan verde. Xa algún ecoloxista, sempre son bastante alarmistas, iso é certo, tamén hai que dicilo, e aínda que en moitas cousas se pasan á hora de facer postulados, xa hai ecoloxistas que vaticinan que Galicia xa non é tan verde como era hai uns anos por culpa da velutina. Dicían que esta bicha non vivía por encima dos 500 metros, pero está demostrado que é mentira. Vive máis, vive ben. Vive ben e medra ben. Polo que, de algún xeito, eu creo que todos os esforzos que se fagan son poucos. Víamos estes días de que en varios sitios había unha certa voz de alarma, pero eu o que quero suliñar é que, a parte de dicilo, hai que facer algo. Hai que facer algo porque, pola gravedade que require o asunto, a Xunta de Galicia ten, por unha parte, a responsabilidade da gandeiría apícola, que dependería de medio rural, ten, por outra parte, conservación da natureza, que depende de outra consellería, pero que realmente hai que tratar, debería tratar como intrusismo, o feito de que esta avespa campe as súas anchas por aí, había que tratala como un problema grave para Galicia, non só no aspecto gandeiro. Logo ocorreuseme, falando así con xente do grupo, porque ás veces vaticinamos sobre o problema do xabarí, que é un dos problemas máis graves. É un problema grave, pero da velutina non é menor. Non é menor porque nos países de orixe xa empezan, como o crecemento deles é tan exponencial, xa empezan a atacar a seres humanos e xa mataron algúns. O feito de que unha colmea desas que está nun árbol hasta esta semana ocorreu quero recordar nun pobo da Coruña, en algún sitio vin, en algún medio vin, donde estaban nun árbol e os madeireiros que tiraron un árbol botáronse a eles e tiveron que ir ao hospital. Pero en China xa morreron bastantes persoas, porque se ti pasas cunha máquina, por exemplo, unha simple segadora, e o niño está metido nun burato, nun prado, e pasas por riba ca segadora e se botan ao que vai na segadora, pois ao mellor poden o liquidar. Quero dicir que o problema é un problema xa non de gandeiría solo, senón que é un problema grave. E ocorreuseme a parte de solitaria a Consellería de Medio Ambiente, a parte de solitaria a Xunta de Galicia, este asunto, ocorreuseme tamén solitario a finca Areiro, e digo porque a finca de Areiro da Diputación é probablemente a mellor finca de investigación que hai en España. O que pasa é que é investigación fitopatolóxica, por lo tanto, é un tema que ten que ver con plantas. Eu coñezo os investigadores dali porque durante moito tempo fui un responsable desa finca, xunto con Mouriscade, e sei como traballa o señor Mansilla e o seu equipo. E inda que non ten, digamos, non sería a súa competencia, xa que a estación, así o di, estación fitopatolóxica, eu lembrome que cando había o problema do goniteros, que o siga vendo, pero o problema do goniteros no eucalipto, que, como sabedes, era unha larva que comía e devoraba os eucaliptos, pois buscouselle solución e criábamos ali unhas avispas africanas especiales que logo se vendían. Se vendían, por certo, ben vendidas, e, polo tanto, recuperaba parte da inversión en investigación a Diputación. Vendíanse esas avispas que se soltaban nun eucalital que estaba afectado polo goniteros e terminaba erradicando. Pois, non sei o grado de, digamos, de interés que pode ter a finca, os investigadores, perdón, pero estou convencido de que, aínda que isto non é un tema de fitopatoloxía, si é un problema de saúde humana e si é un problema
de contribuir a que o ecosistema non sufra demasiado, e, polo tanto, é un problema que escapa xa a unha línea concreta. Creo que a mellor finca ahora mesmo preparada en Galicia, e como digo en España, para poder estudiar as debilidades deste insecto, sin dúbida é Areiro. Inda que non é o seu cometido, e teria que facer outro, neste momento máis preparado, do meu punto de vista, desde a miña experiencia. Eu creo que a finca, os investigadores de Areiro, se collen a esta avespa e analizan e ven as súas debilidades, creo que poden aportar cumplida información. Motivo polo que nós o que pedimos é que a Xunta de Galicia pois redoble os esforzos con respecto á avespa bilotina. Tamén pedimos que a Diputación, a través da finca de Areiro, poñemos 3 puntos. Que o Concello de Lalín está a Xunta de Galicia, a que redoble os esforzos para combater a avespa bilotina. O segundo, que o Concello de Lalín está a Diputación de Pontevedra para que a través do Centro de Investigación Areiro, dependente da mesma, se investigue esta praga para analizar a posibilidade de combater biolóxicamente este insecto invasor, como se fixo con grandes resultados pioneiros en España co goniteros do eucalipto, e que se cree unha comisión, de punto terceiro, que se cree unha comisión municipal, un pouco o fío do que dicía noutra moción Juan José Cruz, que se cree unha comisión municipal de estudo no Concello de Lalín composta por un membro de cada grupo político, que así o desexe, e os embaixadores escritos na ISP para estudiar o problema e fazer un seguimento da mesma. Porque na estrada vai un pouquiño por diante nosa no que toca a plaga, e este ano, o ano pasado xa tuvo unha afección tremenda a estrada con respecto a Lalín, pero este ano xa vedes que matou colmeares inteiros. Por lo tanto, como a estrada está máis baixa que Lalín e a avespa veu vindo de baixo para arriba, pois o que está pasando noutros sitios vai terminar pasando en Lalín. Por lo tanto, unha comisión de estudio municipal porque entendemos que o tema é suficientemente grave e os principales interesados, sin dúbida, somos todos, pero os apicultores da IXP son os que poden estar máis interesados. Por tanto, o que pretendemos é ser dúas cousas e logo, caso de que se aprobe, pois que se faga unha xestión coa Diputación de Pontevedra no sentido político da palabra. É dicir, non só mandarlle a moción para lá, que tamén, que pode ser importante que se lle mande, sino que dicirlle, por favor, que ademais bríndome, se vostedes o teñen a ben e queren, a poder explicalo porque coñezo esa finca de primeira mão e podemos incluso, se a Diputación o permite, falar co investigador, o que coñezo, o que trato, e que sei da súa valía, e que a Diputación lle pida que, ainda que non é a súa competencia, por favor, que bote unha mão porque é que mellor o pode facer. Moitas gracias. Teñen vostedes a mellor das nosas predisposicións para o que están pedindo. Miguel. Hola, bons días. Pois nós estamos totalmente de acordo con esta moción, máis que no mes de abril acercouse a mí un apicultor, David Liñares, que é de Gresande, e gracias a él empezamos a dar unhas charlas por todas as parroquias sobre a problemática esta, que era nese mes, no mes de abril e maio, cando as reinas empezan a facer os seus nidos. Estuvemos dando unhas charlas por todas as parroquias. Claro, lóxicamente, o ano pasado debemos sacar sobre 50 nidos, creo que foi en todo o ano. Este ano, hasta o día 2, levamos a 320 niños. Esos son primarios e secundarios, non? O sea que sí que é unha plaga grande. Estamos totalmente de acordo con a moción. Facer o seguimento e todo, estamos totalmente de acordo con él. Estes días vin unhas imaxes que estaban experimentando incluso con petardos, o que pasa que tolean despois as avispas e atacan, non é o sistema, polo que estiven vendo. Si é un problema serio, evidentemente, e estamos de acordo con... Sobre o que dice Medela dos 300 niños, para que teñas un dato... 320. Unhas botámoslle non valor, senón ás veces tamén por... Eu en Filgueira liquidei 3 niños, pero non deixe nada en protección civil e nada, ali na finca, e, por lo tanto, ali metidos, ali se hai 3 niños primarios, pero se hai 3 niños, que, por certo, non teñen ningún problema, é dicir, eu mandei ali, eu collí unha paleta, raspei, non metino con a bolsa, zapei no ali, metino no congelador, quero dicir que non é tamén tan grave como parece que as avespas andan ali. Antonio creo que dixo que nas súas colmenas nun día matou 50, e, por lo tanto, se as colle e as liquida, pois non debe ser tan difícil. Quero dicir que
O problema é cando ti colles unha colmea delas e lle das cunha máquina e se botan todas a ti, poden matar a esa persoa. E se a persoa é algo alérxica, xa non, entón o problema é grave. Pero quero dicir que non hai 300 niños en Lalín. En Lalín, ao mellor, hai 3.000 niños. Digo, os que levamos a cá. Bueno, por eso, Lógicamente pero hai que moitos hai máis. 3.000 niños, porque está hai metido no medio dunha devesa, nun árbol ali, que non ve. Velo que poñen nun balcón, ou velo como viñen eu, que poñen ali nunha palleira, ou que che poñen ali por onde andas ti. Se non o ves, se está metido nun árbol calquera, pois non se ve quen vai mirando así para arriba pos árboles. Por tanto, non hai 300 en Lalín, hai 3.000 ou máis. Dicen que retiraramos 320 non que hai. Lógicamente hai moitos máis, claro. Despois de saber as colmenas que liquidou cada un, que está moi ben, procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Entendo que pasamos a rogos e preguntas, non? Non hai un asunto por urxencia. Perdón, hai un asunto por... Ti tes algunha moción de urxencia? Bueno, nos traemos aquí un asunto por urxencia que conforme a un recurso que presentan as empresas que se presentaron a contratación do SAP. Ten que vir por urxencia porque, bueno, o recurso presentouse, creo que o día 24, e entonces, se non viña este pleno, a técnica de contratación, vou de facer os informes, e díxome que se non viña este pleno, a contestación do recurso chegaría fora do plazo. Bueno, como sabe, aí Paz, no mesmo día que eu tuve conhecimento desto, chamei, estaba por un asunto de saúde que non me pude atender, pero fui mandando a documentación, e ao seguinte recámara remitir toda a documentación necesaria. No contrato do SAP, na licitación do SAP, presentáronse dúas empresas. Unha resultou adjudicataria, que é a Laurea, despois dunha valoración únicamente de medios técnicos e de melloras baseada fundamentalmente nunha cuestión unitaria, é dicir, o que se valoraban eran números, non había ningún tipo... perdón. Bueno, votamos a ausencia. El principio de... Claro, el principio de la exposición, yo entiendo que estaba refiriéndose a la motivación para poder votar la urgencia, pero una vez que estaba entrando ya en el contenido del recurso, entiendo que... Votos a favor da urgencia da moción, unanimidade. Ben, entonces a ausencia é por eso, non? Que realmente isto chegaría fora de plazo a contestación do recurso. Realmente, o recurso que presenta outra empresa, non a adjudicataria, outra que se presentou, iba dirixido, xa ten un defecto de forma, porque iba dirixido á mesa de contratación. A mesa de contratación non é o órgano de contratación, o órgano de contratación é o pleno municipal, de acordo? É dicir, neste contrato, como noutros, é o propio pleno municipal. E logo fala de cuestións que, digamos, ao entender da técnica de contratación, que foi quen fixo o informe para responder a esta alegación, fala de cuestións de valoracións técnicas, pero aquí non houve ningún tipo de valoración técnica, houve unha cuestión de valoración numérica. É dicir, se se pedían unhas melloras, se se cumplían se daban uns puntos, se non se cumplían na menor medida dábanse outros, é dicir, en base a un baremo establecido de puntuación. Non había ninguna valoración dunha memoria técnica, por exemplo, como se fai noutros pliegos, que se pasa unha memoria técnica e os técnicos avalían esa memoria pois un determinada puntuación. Aquí non había esa memoria técnica, era todo en base a melloras cuantificables. E iso que fai por parte da técnica de contratación unha recomendación para, digamos, desestimar o recurso. Tamén en tempo e forma a empresa adjudicataria, que realmente resultou adjudicataria, pois fixo outra alegación entendendo que a alegación que fai outra parte a non adjudicataria non está conforme a dereito. Polo tanto, o que se propón a este pleno municipal é desestimar o recurso de reposición interposto por Servicios Sociais a Comunidade Sociedade Limitada, e adjudicar a Galaurea como xa estaba previsto na anterior e que xa se aprobou no pleno anterior. Básicamente, como digo, o motivo son os prazos, son os prazos, porque non chegaríamos ao seguinte pleno. É dicir, incluso tendo o pleno de agosto, se o pleno tuvera sido en agosto, viría ainda con máis urxencia, incluso a técnica de contratación, igual teríamos que facer un pleno extraordinario en setembro para dar cumplida a resposta, porque realmente o órgano de contratación somos nós os que representamos a Corporación de Lalín. Sin máis. Queren dicir algo? Ben, nós estamos de acordo na urxencia, porque obviamente os plazos son os plazos, eso non cuestionamos. O que sí imos dicir é que xa en algún momento o dixemos,
O problema do SAF non é que haxa algún recurso de unha empresa que iso é impepinable. Iso pode habelo, é dicir, calquer concurso que saques, pois a empresa que se sinta agraviada pois pode presentar un recurso. Iso non depende do goberno, nin é cuestión de boa xestión ou mala xestión do goberno. Simplemente o que si achacamos ao goberno é o retraso en todo isto. Este proceso do SAF tiña que haber empezado moito antes. É dicir, este proceso do SAF levástelo tarde, mal e de arrastro. Porque o problema é que se todo cando empezastes, é dicir, porque non me dirás, eu entendo se fora, pois, hai un tempo, hai moito tempo, pero, é dicir, xa tiña de certa experiencia, xa o SAF sabíades como funcionaba, e eu simplemente o que vexo aquí é un retraso nos plazos. Por que se tardou tanto en adxudicar o SAF? Tu vestes aí, pa diante, pa baixo, hai algunhas cousas que son imponderables nos retrasos, pero vos levastes isto cunha calma tan meridiana, e desto o problema, e iso non o vades a arreglar vos. Eu entendo que como goberno pois rexeitedes iso, é normal, eu tamén o faría, tamén o digo, tamén o faría, pero o problema que ven é que se a empresa que agora non lle aceptades o recurso, como é normal que non se lle acepte, se vai a un contencioso e o gana, o Concello ten un problema grave, e vostede sabe. Por lo tanto, estas cousas ás veces tamén é cuestión de haberlo negociado, e cando, porque vamos a ver, se as cousas están tan claras, é cuestión de chamar, eran dúas empresas nomais, chamas ás empresas, se non se levan ben por separado, a cada unha falese con ela, e a outra falas con ela e dixi, mira, aquí están as cousas, pois perdíchelo con... É dicir, nunha palabra, intentar arreglar, negociar que non vai a nada con recurso, porque o recurso este, se non lo gana, se o gana o Concello, hai un problema, vai haber un problema económico de primeira orden, porque, mirade, se vai a un contencioso, calcular dentro de 2 anos, e imagínate que tumben, que lle den a razón á empresa. Hai un problema grave aí en ciernes, entendes? E isto tamén se pode, de algún xeito, negociar. Eu moitas veces fíxeno, e non me doi prendas ninguna, é dicir, mira, é que aquí, porlle as cartas boca arriba e dicir, mira, aquí están os informes técnicos, que quero que che faga. É dicir, moi ben, ti dis que non ten medios a empresa, mira, ten isto e isto e isto, e os técnicos do Concello así o firman, non é que o digan de palabra, aquí o firman. Por lo tanto, oye, ese recurso retira ou que sexa. Supoño que esa negociación xa faríades, non? Vamos a ver, eu, aparte do que dixeches antes, calquera empresa é libre de presentar un recurso no contencioso. Digoche unha cousa, a empresa, por exemplo, non vai ao Tribunal de Contratos, que podería ir, Tribunal de Contratos, de arbitraxe de contratos, non vai porque isto sí que lle tería coste, É dicir, se sale desestimado, sí que o anterior recurso que puso Galaurea, cando estaba no proceso aínda de licitación, eso non tiña custe, pero ahora sí que tería, polo que me informan os técnicos de contratación. Se vai un contencioso, home, pois, creo que hai elementos moi fortes, de moita fortaleza para defenderse contencioso, porque, como ben dixeches ao final da intervención, a empresa que recurre dá a entender que nós teñamos que presuzgar se unha empresa dispón dos medios ou non, e iso non se pode facer antes da adxudicación, é dicir, hai medios que se ascriben posteriormente á adxudicación. Entón, a parte que recurre, di, non, que esa empresa non ten eses medios. Eses medios non se poden avaliar hasta que se firme o contrato e se preste o servizo. Porque tampouco a empresa reclamante pode dicir que ten eses medios, vale? Porque en ningún momento, é dicir, eses medios, ti faz un compromiso de que vas a adxudicar. É que, vamos a ver, é que as cartas... Vamos a ver, as cartas boca arriba están en todo momento para esa empresa que non se presentou na apertura de plicas a maior parte das veces, vale? É dicir, a outra sí que veu, a adxudicataria sí que veu. E isto son expedientes que veñen a pleno, son expedientes públicos, e a empresa ten acceso aos expedientes en cada momento do proceso. E a apertura de plicas pode estar e pode ver as plicas dos outros e tal. É que, como ben sabes, este proceso, este procedimento, cando un contrato deste tipo ven a pleno, ábrese en canal. Vale, ábrese en canal porque todos os expedientes pasan a ser públicos e aparte calquera parte pode facer unha reclamación e ver o expediente do outro unha vez que están abertas as plicas. Eu creo que non é que imos negociar con todas as empresas que perden. Eles non anunciaron en ningún momento o recurso, me entendes? Non anunciaron o recurso, apareceu o recurso hai uns días e dixo, home, pois a técnica de contratación dixo, mira, o recurso non vai a ningún lado, é o que me di. Tamén hai que saber
as dinámicas existentes entre as dúas empresas, que ti eres coñecedor, e supoño que Paz tamén é coñecedora das dinámicas. Pero Paz seguro que sabe as dinámicas existentes, bueno, son dúas empresas que litigan constantemente e unha das empresas pois ten problemas coa outra desde hai moito tempo, vale? Entonces, bueno, eu creo que ven máis un problema derivado entre as empresas que un problema existente co Concello de Lalín. A técnica de contratación fai un informe bastante contundente e eu evidentemente pois fago esta proposta porque creo que é de dereito o menos problemático para este pleno e para o Concello de Lalín. Falo, vale, eso sí, moi grande. Tomo a palabra e faremos esa xestión. Procedemos a darlle a palabra. Procedemos a darlle a palabra. Eu quero falar. Ten unha molestación. Procedemos a darlle a palabra ao concelleiro non escrito, é o que iba a decir, pero bueno, como estás así deso... Bueno, eu quero falar. Pero estou che dando a palabra. Bueno. Primeira cousa, hoxe neste pleno, dicir que un informe non pode xuzgar os medios ou non. Prexuzgar. Eu fago a pregunta a Nicolás González, ou como se chama, Nicolás, fago. Houbo informes no Concello que dictaminaron que cos recursos que propoña unha empresa non se podían acadar os obxectivos que se lle demandaban? Apunte ben esa pregunta, señor secretario. Sigo falando eu. Quero lle preguntar ao señor secretario que responsabilidade pode acarrear o meu voto. Podo ter responsabilidade, sendo o órgano de contratación o pleno, podo ter algunha responsabilidade votando a favor? Sí, claro. Sí, claro. Cada uno de los miembros de la corporación son responsables del sentido de su voto. Si hay un informe técnico, como es el caso del informe de la técnica de contratación, en un sentido, y el voto es acorde con ese informe, en principio la responsabilidad está respaldada por un informe técnico. Bien. Si el voto es contrario a ese informe, están en su derecho cada uno de los miembros de la corporación, pero evidentemente no tienen un respaldo jurídico de ese informe. Vale, a ver, y de su... Sí. Por eso precisamente... Pepe, pero eso foi en xunta de goberno, non foi pleno. Por eso precisamente dije... Por eso dije precisamente en principio. Claro, o sea, hay un informe técnico ahí en un sentido. Fuches claro. Vale. Quero deixar constancia e que quede en acta que o concelleiro aos concelleiros non escrito para nada se informou dos de informes que houve sobre este proceso, nin ningunha información acerca desta moción por urxencia. Ningunha información, señor. Polo tanto, o concelleiro non escrito vai demandar ao PP que se pronuncie públicamente antes do meu voto sobre o seu voto. O que vos preguntei ahora mismo... Sí, acabo de preguntar ahora mismo e vos, por favor, que na segunda intervención digades o sentido do voso voto, que para min é importante, e non permito que se sorría nin que se me interrumpa. Para min é importante porque esta moción é unha moción que a votei anteriormente a favor, pero podo cambiar o sentido do meu voto para que ten acta de que eu non quero asumir responsabilidades do goberno. Fora desto, está todo dito. Desinformación total hacia o concelleiro non escrito. O concelleiro non escrito entérase desta moción agora mesmo e da pouquiña información que pode acadar é a través da prensa que lee hoxe a mañá e estes días, e repito a pregunta que quero que coste en acta e que se pode ser no turno de preguntas que ao mellor non vou poder estar hoxe, repito, os informes no Concello de Lalín que dictaminaron que cos recursos que decía a empresa non se podían acadar obxectivos. Gracias. A mí o que me gusta é falar en terceira persoa como Julio César, eso está moi ben. É sintomático de máis cousas. Partido Popular, queredes decir algo máis? Eu entendo que non. Vale.
Pero entendo, polo que dixo o tenente alcalde, entendo que eu non seguín o proceso, que se vos foi comunicando permanentemente o tema. No instante, a ver, no instante que eu tuve... No primeiro momento creo que fuches no instante, comunicados. é dicir, vouche dicir a cronoloxía. Creo que foi, Fátima avisoume a 1:30 que tiña feito o informe, e ás 2:00 mandei un mail. Sí, non xa pasei porque neste caso eu falo con Paz, porque realmente é quen iba a controlar isto. Reconoce que non me pasou. Iso que quede en acta. Podo acotar? Ahora mismo estou... Déxame acabar a min, polo menos. Eu chamei a Paz pola tarde, Paz non me pudo contestar por un problema que tiña era persoal, pero logo o día seguinte, chamaronme do grupo do PP que necesitaban 2 cousas máis que faltaban, e é certo que nin eu había visto, paseillas inmediatamente, e logo falei con Paz e expliquei a razón da urxencia, porque, digamos, enterámonos simultaneamente. Eu creo que xa está todo... Dios mío, de verdade, hai que ter unha paciencia. Que paciencia hai que ter? Adiante, concelleiro. Quero que ten acta que demando ao señor alcalde de Lalín que cando se dirixe ao concelleiro non adscrito, Juan José Cruz, utilice as formas verbales no tempo que ten que utilizarse, porque aquí quen dirixe o pleno é o señor alcalde, e falamos en primeira persoa de plural, o concelleiro non adscrito pode entender que estamos procedendo a votación conxunta, os 21, dunha moción. Polo tanto, a próxima vez que se dirixa o concelleiro non adscrito e co queira amotar, que sepa que se ten que dirixir cando lle vaya a conceder o seu turno en primeira persona de singular, por favor. Que quede en acta. Alea acta est. Seguimos. Entón, procedemos a votación. Votos a favor, grupo de goberno, votos en contra, como se chama? Juan José, abstención Grupo Popular, entendo, non? Moi ben. E hai unha moción por urxencia que pido a Juan José que nos diga por que vai por urxencia, ou a motivación da urxencia. Vai por urxencia porque tuve o compromiso de Nicolás de boas formas de intentar solucionar este problema que me demandan os veciños de Lalín. Unha vez visitado onte a última hora, comprobei de que a súa palabra non é cumplida, entonces traigo a moción para, si tedes a ben, intentar debatila e levala a cabo. Moi ben, votamos a urxencia da moción, votos a favor, unanimidade, seguinte, proceda a lectura. Ante a situación de abandono total que presentan 2 solares do Concello de Lalín, que identificarei no seguinte párrafo, pois o que se ven a pedir é que se proceda a limpieza, que consiste no desbrace destes mesmos solares para solucionar a invasión que a maleza invade nestas parcelas e que está facendo que na vida pública haya confianzas e mesmo xente que veu animales salvaxes, mesmo cobras, cousas que poden correr, ter risco a rapaces que van por ali e xente que pasea. A sanidade non está garantida nin a higiene, e polo tanto, como non está garantida nin a higiene, a xente que me transmite a min estas inquedanzas pideu que esperara hasta o último momento para ver se Nicolás tiña palabra ou non a tiña. Na imprensa falou, el compromiso de facelo e non se fixo. As parcelas son a parcela urbana no A09 do R30 polígono 4 e a parcela do A8 do A30 polígono 4 tamén. No seu momento axuntáronse fotografías. Si ten a ben o concelleiro Nicolás e afirma, como afirmou nas comisións informativas, de que eso xa estaba rozado, pois é ben fácil dir que vaya ahora despois do pleno ali, faga unhas fotos que as poña nas redes sociales ou que as envíe aos medios de prensa e eu envío que faga eu ao salir deste pleno. A ver, Nicolás, temaste das cobras e a parcelas. Eu que falei con el, si é certo, e falamos de limpar as fincas, evidentemente as de propiedade municipal. O Concello de Lalín pode entrar nas fincas municipal e rozalas. E ti fuches por ali e viches ahora falarme de 2 fincas antes a que había moi sin rozar. Porque as municipais son rozadas. As que non son municipais hai que enviarlle unha carta aos propietarios e combinalos a que arrocen.
pero o Concello non pode entrar pola súa conta e risco en fincas privadas e empezar a facer desbroces. Primeiro, porque sería injusto para outros cidadáns que teñen que pagar os seus desbroces, e segundo, porque estaríamos invadindo algo que se chama propiedade privada. Deuselle orde a xente que está facendo os desbroces, e aí, a través da Brigada de Obras, o seu jefe de obras, dixémoslle todas as fincas públicas que haxa nese ámbito, falas da R30, ali para que nos entendamos, é a zona onde estaba a antigua discoteca Sauces, que é privado, e tamén eses propietarios se lles enviou cartas para que desbrozaran os seus predios. Pero está claro que nós en fincas privadas non podemos facer desbroces. Podemos facela en lugares públicos. Por exemplo, en lugares públicos como é a traseira do Xesús Golmar, das vellas vivendas de Maestro Xesús Golmar, que sí que estaba mal e desbrozouse por completo. Algúnas limítrofes con eses muros que hai aí e outras parcelas que están por diante. Todas esas deuselle orden a Brigada de Obras, e a Brigada de Obras dixo que sabe normalmente ben cales son públicas, cales son privadas, e non o pregunta, e fai o desbroce. Non só nesas públicas, sino en moitísimas máis parcelas públicas no mes de agosto fixeron eso, porque o Concello ten moitos predios que a veces incluso os medios propios do Concello descoñecen que son propias, vale? Entón, hai que facer unha revisión e límpase. Pero as privadas non podemos, é dicir, eu podo me comprometer a que o público este ben, pero comprometer que o privado este mal só podo amonestar ou chamar a atención ás propiedades privadas. Ese é o compromiso, non podo ir no meu compromiso que che diga, aparte creo que falei de fincas públicas, Juan José, creo que o falei claramente. Simplemente, ahora pedir o compromiso teu de que mires ben e revises si todas as fincas públicas que ti estás dicindo aquí que están rozadas ou non. E se están rozadas, que non é o caso, eu... Sí, se todo está rozado, eu calo. Non está todo rozado. E xa xo dixen e repetinxo. E quero que estas dúas fincas volvo xas mandar, se queres, se tú xas mando... Ti aseguras que estas fincas son públicas? Eu aseguro que estas fincas son públicas, sí. E se hai un desconocimiento, por parte do goberno local, ese é o seu problema. Pero aquí para embarullar podemos seguir embarullando dicindo... Que coñeces a propiedade das fincas. Esas propiedades, sí. Entonces, ten en cuenta ese consello. Eu tamén, oiches, eu como non son sabio, non coñezo todas as propiedades ao dedillo do Concello. Non pasa nada. Nin o sabe casi ninguén nesta casa, que aquí está o jefe de urbanismo. E non o sabe o 100%, seguro. Haberá que miralas con detalle. Vale, por mirar con detalle e nada máis. Entonces non te importa votar a favor da moción? Si na moción pos que o Concello só se vai a encargar da rozada das públicas, sí. Vale, porque... Pero eso é obvio, eso dáse por descontado. E ten que mandar. Xa lle mandaron. Mandáronse aproximadamente 300 cartas, non, Cedo? Sí. Mandáronse aproximadamente 300 cartas. Eso non está claro. Vale. E non hai técnico agora mesmo. Pero ademais pono, Nico, propiedade do Concello, no acordo. Non sei se lle deu a moción, eu creo que está correcto. A moción non alín, Juan José, porque non a teño. Bueno, pois está posto eso. A ver, orden no pleno, por favor. Quen ten a moción aquí? Perdón. E non che mandara? Non me mandaches, non. Non me avisaches de urxencia, non me pasaches a documentación da moción. Non, estaba falando. Eu teño que mirar no email se che mandei ou non che mandei. Pero bueno, se o erro, asumo tamén o erro. Perdón, na moción pon propiedade. Propiedade do Concello, non en... Partido Popular quere decir algo? Entendo. Bueno. Sí. Hombre, digo eu, vale. Votos a favor da moción do concelleiro non adscrito? Votos en contra? A ver, que non vimos, eu non vin a moción. Pásame. A ver, vamos a ver. Home, si é pública, chamame a atención, porque pon, normalmente o público son espacios libres ou zonas verdes. E pon parcela urbana, home, normalmente, pode haber conveniadas e tal, destinada a uso residencial multifamiliar ou compatibles en plantas baixas, solarificable de forma irregular, 366 metros, pode ser pública, das que nos quedan. Pero xa é menos seguro que se xa pública, pois son edificados. Votamos a favor de que sea público, o sea, os excedentes do 5, que
Veña, votamos, tendo en conta que se está falando da titularidade pública. Votos a favor? Votos a favor? Veña, xa está, seguinte punto. Que sí, coño, que sí. Unanimidade. Veña, adiante. Atende ao pleno, polo menos. Xa que non faz nada en todo o mes, atende ao pleno, hombre. Veña. Digo xo a ti e ao teu grupo de traballo, aos dous. Pero teño che que a túa neuga. Eu non levantar a mão. Seguinte, levantamos todos. Se che teño que aguantar eu a ti os teus cabreos. Pasamos a rogos e preguntas, veña. Aguantar o alcalde de la Liga. A ti... Punto siguiente, rogos e preguntas. Veña, dende logo... Adiante, señor Crespo. Bueno, bos días. Bueno, benvida, Vicky. Xa ves que aquí nos levamos moi ben todos, que vas pasar ben. Nada, eu quería... Oxe, con vos creo que bastante ben, non hai... Eu non dixo o contrario, tampouco. Quería facer unha pregunta ao concelleiro Miguel Medela. Este fin de semana foron as festas do Rosario en Goiás. Polo que nos trasladaron da Comisión de Festas, puxeron en contacto con vostede para a limpeza, desbroce, limpeza da zona de, como se fais un baile, na zona de baile. Eu quería preguntar cal foi o motivo de que nos atendera a petición e cal é o criterio que seguen para atender unhas peticións e outras non. Vache contestar por escrito, pero vouche dicir unha cousa. Os da Festa do Rosario non presentaron nin a documentación e despois sí, tivenlles que solucionar a papeleta en tempos récord. Quer dicir que eu creo que entendo, porque xa mo transmitiron tamén, que nos están bastante agradecidos. O tema que en concreto que comentas non o coñezo, vale? Pero que estiveron a punto de quedar sin a Festa do Rosario porque non presentaron a documentación e tiven eu que pedir aos servicios da casa un esforzo express para poder sacalo, tamén xo digo, e tamén é certo que non lo... Unha cousa non ten que ver ca outra. Eles a min trasládame ali o domingo que falan co concelleiro e despois son os vecinos o que teñen que facer a limpieza. Estamos falando dun tramo. Non, entendo, pero digo, o que quero dicir que me sorprende que vos trasladen eso e que non me trasladen a min ese tema en concreto. Somos oposición e é normal que nos trasladen estas cousas. Sí. Chemas eu, fomos ali a tomar un vermú e viñeron un danos, oye, mira... Pescoita, se non che digo que non, Pescoita, pero se non che digo que non, que me parece totalmente normal, vale, de acordo. Pero entendo que creo que nos portamos moi ben con eles e sorpréndeme que non me comentaran nada a min. Eles tampouco dixeron que se portaran mal, só dixeron que trasladaran isto e que Medela non o atendera. Estamos falando de media hora de traballo, que non supón nada máis, foi o tempo que enredaron ali os veciños o sábado a última hora terá que lo decente. Eu que sabes que estiveron a punto de non ter Festa do Rosario, que non lle faltou nada. Por lo menos administrativamente falando, non? Administrativamente todos facíamos o mesmo caso. Sí, está claro. Noutro orden de cousas, preguntar sobre a homologación do roteiro este dos Castros. O Goberno de Lalín anunciaba a fin de semana a contratación de Xesús Borragueros para... Como? Borrajeros para o deseño e homologación do roteiro dos Pazos, un traballo que ascende a 18.476 euros. Cales son os traballos que se van a cometer con cargo a esta contratación? Non sei se vai contestar agora. Sí, xa contestou agora. Pasei a memoria técnica aí, é dicir, eu creo que todo pode ser basar nun malentendido, porque se vedes logo a memoria técnica, evidentemente isto non é unha reacción dun proxecto, é a execución dun proxecto, máis a marcase, máis a homologación pola Federación Galega de Montañismo. E ademais vai a adquisición de determinada sinaléctica. Entonces, si queres, paso a detallar os traballos. A execución do sendeiro, do roteiro dos Pazos, vale, ten varias fases. A primeira, que? Vas a decir todo ahora. Home, sí, porque quero contestar e que quede aclarado para a prensa, que saia logo sen prensa, non? En primeiro lugar, un traballo de campo e estudio de definición de sendeiro. Isto só pode facer un técnico homologado pola Federación Galega de Montañismo, que neste caso esa persona que ten unha empresa o é, vale? Dicir, non hai moitos en Galicia e o máis cercano é este, que é un home da Estrada que traballa, pois, por exemplo, co Concello da Estrada. Homologación posterior pola Federación Española de Montañismo, recae na Federación Galega. Eso todo ten unhas tasas, vale? Ten unhas tasas homologables. Marcase do sendeiro, é dicir, poñer as sinais que recurre tamén
adquisición deses sinais, panéis e determinados material. Visita dos homologadores e accións de difusión que inclúen tamén a impresión de 5.000 folletos para dar difusión a ese sendeiro. Por lo tanto, logo aí na páxina 3 ou 4 tedes traballo de campo, é dicir, o estudio do sendeiro 1.200 euros, as tasas federativas 1.825, a marcase 826, 30 estacas 450 euros, 8 sinais a 50 euros cada uno 472, 5 panéis aproximadamente 1.900 euros, panéis destes de sinaléctica, e a topoguía 930 euros os 5.000 exemplares. Por lo tanto, o roteiro dos Pazos únicamente costa 7.705 euros de presuposto de execución material. Este é o roteiro dos Pazos. Logo ten un orzamento, un segundo orzamento, que é a adquisición e instalación de material de marcase permanente para a sinalización de diversas rutas do programa Roteiros de Galicia. Por un lado está dos Pazos, que costaba eso, e por outro lado está o material que adquirimos para Roteiros de Lalín, que son 100 postes homologables, 70 sinais de madeira e 6 panéis informativos. E iso en total ten un custe de 6.790 euros presuposto de execución material. Por que facemos isto? Podíamos facerlo en 2 lotes. Para facer esta actuación, fomos recollendo restos de baixas. Fomos recollendo restos de baixas do Plan de Concellos do ano 2016. O Plan de Concellos do ano 2016 estipulaba que calquera actuación que se levara a cabo na liña 1 de investimentos tiña que ser superior aos 20.000 euros. O sendeiro, a homologación de marcase do sendeiro dos Pazos non daba 20.000 euros. Entón decidimos, xa que estamos marcando sendeiros, normalmente con material artesanal que facemos nos mesmos e pintan con spray os da Espadeza, decidimos adquirir unha serie de material para que polo menos algún dos sendeiros que están, digamos, marcados artesanalmente pasen a estar ben marcados. Concretamente, este material que se pon no orzamento B vai ir destinado a 3 sendeiros. Un en Catasós, ao redor das fragas de Catasós, sobre todo na fraga de Quiroga, non dentro da fraga, sino o perímetro aledaño, a marcase do roteiro da Ponte dos Cabalos, prácticamente desde o Paseo do Pondiñas hasta a Ponte dos Cabalos, que é un roteiro que xa se está facendo por bastante xente, e logo tamén nos vai valer para marcar o roteiro de Bermés onde están os petroglifos, co cual marcaremos o roteiro de Bermés máis ou menos desde a de Bermés e pondremos panéis informativos sobre os petroglifos de Bermés, dando continuidade ao traballo que tamén se fixo este verán, e que tamén, na presentación do libro de Armando, incluso Román reclamou, digo, por que non lle dades un toque a eso? E dixen, bueno, pois perfectamente. E de aí salen os 20.000 euros. Por lo tanto, é adquisición de material, marcase, estudio e colocación de material do roteiro dos Pazos. Digo porque eu entendo que sí, que si pensares que era só o estudio, eran moitos cartos. Pero a vostede, incluso para eso todo o que di vostede, non lle parece excesivo? Home, estamos comprando moito material. Eu, sabe, mire, voulle dicir... Pero eu podo entendelo, vostede dixo que o señor que é da Estrada, non? Sí. Digo eu. É unha pregunta sin malicia. Sí. Se a Estrada non é de Lalín. Sí, e voulle dicir, porque se vostede encontra un técnico de sendeiros de Lalín, de feito, teño compromiso con esa persoa que había máis dun orzamento. É que eu non o critico, eu non o coñezo, a mellor é moi bo, non o sei. Estoulle dicindo que eu podo entender que vostede fagan isto por procedimento negociado. Non é negociado con contrato menor. Foi concurso? Non, foi un contrato menor con orzamentos. Contrato menor. Eu se contrato menor. É un contrato de obra. Se fora para un técnico que houbera no Concello de Lalín, admito. Pareceme razonable, é unha, arrimarlle un pouco asco a sardiña, admito. Ahora, unha vez que non é para nai de Lalín, por que non saca un concurso poñendo nas bases o que usted quere para que veña... Vamos a ver, voulle explicar. No, te queren meter un dedo nun ollo, non ve? É que o problema... Que me dedo nun ollo que a ver, vamos a ver, mire, eu si ese técnico en cuestión fose de Lalín, nin abría a boca. Por que? É un procedimento negociado, un contrato menor. Unha vez que vostede non saca por contrato menor e non hai nadie de Lalín, saque o concurso, porque ao mellor hai un millor que ese. Ese é moi bon, pero un feixe de Lalín, entón non saca concurso. Voulle explicar señor para vostede vale eso, ese é o que ten o precio franco fábrica, sabe vostede, perdón, o precio oficial. Voulle explicar por qué. Como lle dixen fun... A nos parece-nos excesivo de 18.000 euros, punto. Eu que quero chegar á conclusión. Eu o que quero dicir, bueno, parece ser excesivo, pero deron, por exemplo, por homologación do sendeiro de Zobra, deron unha subvención de 5.000 euros, vale? E logo a execución fixo a xente de Zobra. Vai o mesmo precio. Os sinais
asegúrolle que non van ir máis caras, vale? E o que cobra o técnico sendeiro non é máis caro que pagaron vostedes no sendeiro de Zobra. Sacar ao concurso? Por certo, o sendeiro de Zobra... Sacar ao concurso, que eu queren dar a un amigo. Escoite, o sendeiro... Isto non é un amigo meu, para nada. Non digo que sexa, é que eu non o coñezo. O sendeiro de... Como menos Dígolle unha entra cousa. má sospeita, porque, verá, non é de Lalín, polo tanto non ten a justificación de que iso non sacara un concurso público, porque o mellor é un señor de Coruña que é un fenómeno mellor co que Pero vostede si dice me da deis estrada. sacar, señor Crespo, acabo. Por certo, que o sendeiro de Zobra, que se fixo con cartos deste Concello, non o fixo ningún técnico de Lalín. Vale, que quede claro tamén. Non o fixo ningún técnico de Lalín, porque basicamente creo que non o hai. E tampouco foi en aberto, vale? Non foi en aberto, como ben sabe. Ben, quero dicir, isto sácase, vamos aproveitando os restos que van quedando do plan de concellos. O plan de concellos ten a data de finalización do 2016, o plan de concellos 16, ten data de finalización 31 de decembro de 2017. É certo que esta persona é da Estrada, que tamén queda a ver longe, non a Estrada, e traballa, por certo, co Concello da Estrada. Pero vou dicir unha cousa. Eu falei con el, había dúas empresas, falei con el, co adjudicatario, e dixenlle que, por favor, toda a sinalización e todos estes materiais que o fixera o favor de comprarlle a empresas de Lalín, dentro do que eu voulle pedir. E el dixo, teño o seu compromiso de que o material de Marcase vai no comprar a empresas de Lalín, que eso sí que as temos. O que pasa é que as empresas de Marcase non poderían facer isto, porque é unha obra, non é un suministro. Me entende vostede? Eso é importante. Eu entendo demais. Estamos metendo o dedo no ollo co tema este. Máis cousas. Máis cousas. Quedan. Está Teresa tamén, E eu, que tamén estive en algunha. Xa. Que sí. Antonio, ti tes preguntas? Carallo, doe o tema, Non, que vexo que doe o tema. Digo, continue. Os concellos de Oureiro e da Estrada. Vexo que acertamos de pleno, Teresa. Sí. A segunda pregunta é se a regularización catastral se fixo de oficio ou foi solicitada polo goberno de Lalín. A terceira pregunta é se, en caso de, cando respondan esa pregunta, se decidiron adelantarse este proceso e por qué. Vexo que doeu o tema, Máis preguntas por aí, adiante. Si non se pregunte, que vais a fartar de preguntas, sí. Continúe. Eu non me farto, eu as que queiran. Bos días e benvido, José Manuel. Na Xunta de Goberno do 26 de decembro do 2016 aprobouse unha proposta do Concelleiro Delegado de Benestar Social polo cal se recoñían os servizos prestados a efectos de percepción do complemento de antigüedade dun traballador indefinido do Lalín Arena. A vista de que a día de hoxe, máis de 8 meses despois, non se continuou ca actualización destes recoñecementos, é polo que te solicitamos as seguintes preguntas. Cal foi o motivo de que se aprobase o recoñecemento a este traballador do seu departamento e non ao resto de traballadores dos apartados da súa competencia? Continúo. Por escrito. Vale. Constalle que se tivese este detalle con outros traballadores de outros departamentos ou foi o único? Que característica especial, escrito, trámite ou conversa levou a cabo este traballador para que se concretase o recoñecemento? Por que se beneficiou este traballador fronte ao resto do Concello que se atopan en idéntica situación? E, por último, pensa o tenente de alcalde acometer estes recoñecementos con carácter inmediato co resto dos traballadores, toda vez que aínda non se recoñeceron por outra vía estes complementos. Na parte que me toca, vouche responder unha cousa. Sí. Ese traballador hai anos que ten recoñecida pola Seguridade Social, hai anos, non digo deste goberno tal,
que ten recoñecida pola Seguridade Social o seu carácter indefinido. En canto aos outros traballadores, eu non podo falar porque hai unha negociación colectiva co comité de empresa que eu non teño ningunha potestade sobre eso. Vale? Bos días. Antes de facer a batería de preguntas, decir que quero que quede ben claro que non ten que ver co señor Hermida, que é alguén a quen lle desexo o mellor, que todos lle desexamos o mellor, senón coas declaracións que houve posteriores. Entón, referímonos ás declaracións do Concelleiro de Servicios Sociais e o Tenente Alcalde. Queremos preguntarlle se realizou a seguinte declaración. O único que aparecerá na denuncia son as acusacións, pois non hai lesións. E aseverou que, se non fora concelleiro, non se atoparía nesta situación. Estamos sometidos a un escrutinio brutal. En serio, creo, tenente de alcalde... Bueno, me gustaríame que olvidáramos por un momento quen é a persona... Espera, me vas a explicar, Eva, como se fai eso. Como vamos a olvidar sobre quen me preguntas. Vasme explicar, facer un exercicio de disociación. Si queres, tomamos un pouco de ketamina, que sabes, unha droga disociativa, para ver como facemos para abstraernos da persona que é. Porque creo que acabamos de telo aí sentado. É dicir, vasme dicir como se fai ese exercicio. Vale? Sí, pero dime como se fai ese exercicio, porque pareceme increíble. Cando pasemos as preguntas, vostede leas como se fora un documento que lle chega externo a vostede e conteste se lle parece esas declaracións normales para un concelleiro de Servicios Sociais. Isto chegalle como unha noticia de prensa e usted leo e valora vostede. Entón, se en serio creo, tenente alcalde... Comentario de texto da asertividade, vale. Por exemplo, en serio creo, tenente de alcalde, que polo feito de que non houbera lesións un tema deixa de ter importancia? Escrito. Vostede defende nestas declaracións que se non tivera un cargo político non se atoparía nesta situación. Acaso pensa que de producirse a conducta non é reprobable? Digo que non se atoparía nesa situación de exposición pública. O cal é público e notorio que, sendo concelleiro, hai máis exposición pública. Se vostede quere sacar de contexto esas supostas declaracións miñas que non recoñece, vale, se as quere sacar de contexto, pero realmente digo que está en unha exposición pública, evidentemente por ser concelleiro. Ou vostede cree que se na mesma situación esa persoa non fora concelleiro sería na portada dos periódicos? Non, eu opino o mesmo que vostede, cando sei de persona falamos, pero refírome, vostede mesmo está dicindo que non recoñece as sabe que das súas preguntas é imposible abstraerse da persoa. Pero entón, vostede recoñece que di que non recoñece esas declaracións, que era a pregunta que lle facíamos, entendo entón que considera que non son correctas. Non lle dicen eso, dicen que esa pregunta estaba por escrito. Vale, pois bueno, dixo agora, eu se entendí. Entón, eu o que preguntaba tamén era se entende se son acaídas para unha persoa que ocupa ese cargo. Logo, que se entende o tenente de alcalde que, aínda que fora convidado a título persoal, se foi axeitada a súa presenza nas fotografías acompañando as portas do xulgado. Si partindo da base da presunción de inocencia, que non a poñemos en dúbida en ningún momento, non é lamentable que se esas declaracións son certas nos esquezamos de que hai unha presunta víctima. E decir, para finalizar, se pensa retractarse desas desafortunadas declaracións, de recoñecelas como propias, obviamente. Voulle repetir as declaracións que fixen ese día que fala vostede da foto. En primeiro, e tal cual as dixen, que están recollidas entrecomillados en 2 periódicos. En primeiro lugar, respeto presunción de inocencia do señor Hermida. Punto número 1, dereito constitucional. En segundo lugar, digo que confío na xusticia, dereito constitucional. E en terceiro lugar, digo que defendo os dereitos da denunciante a presentar esa denuncia. Se vostede, desas declaracións, que creo que miñas, que son de libro, que se ateñen á lei e que recollen os periódicos, claramente entrecomiñadas, infire deso, que eu estou incorrecto no que dicen, pois vostede mesmo, pero que fago é respetar os dereitos da persoa, tanto do presunto denunciado, é dicir, denunciado,
En esa se refiro máis da persona, anteriores. vale, pero vostede sempre colle o que lle interesa. No, Como vostede, como todos eso, os no, porque non recoñezo. Por outro lado, quero lle dicir que ese exercicio que vostede propoñía de disociación sabeu como era completamente imposible, o cal demostra a súa actitude como concelleira. Vale, a miña actitude como concelleira, si mo permite, é que a presunción de inocencia non só lla recoñecemos por dereito constitucional, sino polo dereito que el nos merece, e creo que así o demostramos, e por eso me refiro a que estas preguntas non teñen nada que ver coa nosa actitude frente a ele. E máis, a nivel persoal, penso que se vostede realmente cree que o feito de ser un político lle afectou a nivel de prensa, que algo que comparto, debería saber vostede tamén que a súa presenza nesa foto tampouco debería de axudar demasiado. Máis cousas. Bos días a todos. Unhas preguntas para Miguel Medela e máis para Celia, despois teño algunha tamén. O señor Medela contou dúas versións distintas con respecto ao Carballo Centenario de Val. Primeiro dixo que non tiña nada que ver e logo, cando se veu atrapado polos WhatsApps, dixo que dira el a orden. Pregunto, por que non pediron un informe ao Servicio Municipal do Concello ou da Xunta sobre a poda desa árbore? En que situación van a deixar esa árbore centenaria? Van a darlle algún tratamento cicatrizante para que non morra? Ten algún interese especial o Goberno ou algún dos seus simpatizantes en que esta árbore con varios centos de anos morra? Van a estudiar se trata dunha árbore singular? Pregunta a doña Celia Alonso. A concelleira de Medio Ambiente cree que o proceder do concelleiro Medela neste tema foi correcto? Cal é o criterio que sigue a concelleira para protexer unhas árbores e outros non? Darlle as gracias por contestar as preguntas agora neste momento. Nada máis. Ben, eu teño os seguintes rogos e preguntas. Quero facerlle un rogo ao señor Cuíña para que, se lle parece, deixe de utilizar a palabra fracasados para catalogar os concelleiros do PP e nomeadamente a min. Vostede pensa que queda moi ben cando me chama senador fracasado. Eu non me dou por aludido, sabe por qué? Porque, mire, eu todo o que teño sacheino eu, non como algúns. Sacheino eu, desde a A hasta a Z. Eu fui un gandeiro a moita honra, un bo profesional da gandeiría, tiña unha boa explotación. Eu fundei
a cooperativa Prodeza, unha das referentes naquel momento da comarca de Deza. Sí, eu. É que a que me chama fracasado é a min. Bueno, non te considero ningún fracasado. Pero chamasmo a través de Compromiso por Galicia, que é outro yo. É tu outro yo. Sí, e vos a través de Bruce Springsteen. Tu outro yo, onde me chamas senador fracasado. Eu non me dou por aludido, pero eu digolle que, mira, eu nunca fundí ninguna empresa, eu sempre cando estuven traballando... Eu fundín algunha empresa, eu? Non sei, eu non. Eu asegurolle que non. Eu seguro que tampouco. Eu asegurolle que non. Ninguna. Eu asegurolle que non. Eu asegurolle que non fundei ninguna empresa, eu fundei unha cooperativa. Entrei en política porque mo pediron, non porque eu anduvera chorando, e vostede debería sabelo. Eu entrei en política porque mo pediron, por favor, que entrara en política. Non teño nada contra vostede. Vale. E logo, pois, ganei 6 eleccións con maioría absoluta e unha con maioría simple. Así de sencillo. Por lo tanto, mire, o meu currículum está aí, está aí. Por lo tanto, siga vostede por ese camiño, que é un camiño perfecto para facer amigos. Non, en cambio, recoñezo que vostedes comigo son moi cariñosos, isto é certo. Sí, hombre, claro. Unha cuestión, teño que ausentarme un anaquiño, normalmente non son sospeitosos de non estar hasta o final sempre. As preguntas que teñades, as que queden respondas por escrito, vale. Perdón, que quería dicir unha cousa. Eu recoñezo que vostede é moi sensible para algunhas cousas, o cal me sorprende. Vale. Perdón, cando se fala en termos políticos, pero vostedes, como é a expresión que lle gusta a vostede, non son hermanitas de la caridade tampouco. No, certo. Entón, claro. Certo que non. Certo que non. Porque a min teñeme chamado tamén de todo, dende neno de papá hasta non sei que. É igual, faga como vostede mellor oportuno. Mira, fagolle outro rogo. Perdón, unha cousa, quero rematar. Gustaríame que me atendese, xa está mal. Dixen 1000 veces, e direi 3000 veces máis, que durante moitísimos anos foi un excelente alcalde. E sabe que o dixen 1000 veces. Entón, non poña o limiar do afectado tan baixo, porque o dixen 1000 veces. Non creo que ninguén da oposición lle dixera nunca semellante cousa que dixen eu 1000 veces. Por lo tanto, non sexa tan sensible para cuestións en termos políticos. Recoméndolle, ora, vostede verá. Eu sensible, eu teñolle unha piel no lombo gorda, Debería tela. Teñolle unha piel... Meu pai sempre decía que teña pel de elefante. Acórdase que decía que xa teña pel de elefante. Sí, eu tamén creo que teño piel de elefante en moitos sitios. Bueno, pois non sei. Non é o que se comenta, pero bueno. A ver si continúa. Ben, un tema que non debe ter demasiada importancia, pero gustaríame que fagolle ese rogo para corrixilo. Mire, cando entra por calquer motivo na liorta política o nombre de seu pai, vostede é leal conmigo cando me dice que non o defendo. Por favor, deixa o tema. No, pero non quero deixar o tema. Mire, eu que lle pido, por favor, é un rogo que lle fago, é que, mire, se vostede mete os cas na bouza, non me pida ao Partido Popular que seamos nós quen nos votemos a yugular a ninguén. Sabe por qué? Porque nós non temos culpa. Mire, eu creo que o máximo responsable de que ás veces en liortas partidistas entre a figura de seu pai é vostede o máximo responsable. É vostede que non mete por ponse de vítima. Eso parece inmoral. Eso, señor Cuña, parece inmoral. Porque vostede o que non pode, eu estou caladiño, e de repente alguén ataca por algún motivo a figura de seu pai, é o PP caladiño. Oiga, mire, pero que usted débeme tomar por tonto. É dicir, mire, eu no que ten que ver na relación comigo sempre o defendín a seu pai. A relación que foi que del conselleiro e o alcalde, eu se alguén toca esa parte, vostede teña por seguro que eu salirei a defender. Ora ben, que vostede se lamente nas redes sociales poñéndose aí de miña xoiña cando é un máximo incitador de que eso ocurra, pareceme inmoral. E por iso lle fago ese rogo. Faga como queira, porque eu estou calando e non me parece xusto ni lexítimo que vostede, cada vez que ataquen a seu pai, e o PP caladiño, oiga, mire, pero é que o problema é que ese ataque que o mellor ven para seu pai ven motivado polo que usted fai, non por o que fixo seu pai, polo que vostede fai. E despois vai vostede e ainda nos quere meter a nos na bouza, que estamos caladiños, que non temos nada que ver co tema, nin entramos, nin saímos, e de repente, non, mire, é que encima o PP caladiño. Oiga, por favor, a ver, aquí todos somos moi listos e todos temos moitos espolóns e todos temos piel de elefante. Por lo tanto, ese rogo fagollo para que non siga por ese camiño. Alá usted, como queira. Eu fagollo ese rogo. Fágalleme caso ou non me faga caso. Vou dicir unha cousa, xa que fago e pediñe que non falase... É que é a terceira ou cuarta vez que pon que non nos salimos a defender. De acordo. Vou dicir unha cousa.
Mira que pedín que se calara con ese tema. Pero bueno, voulle dicir unha cousa. Para que o grave a fuego, se quere. Para que o grave a fuego se quere na súa mente, o que lle vou dicir. A min caeríaseme a cara de vergonza se a un destacado membro do meu partido o puxesen en determinados termos. Sempre o defendería. Se se refiren, en este caso, ao meu pai político, non biolóxico, político, en determinados termos, sendo do meu partido, sempre o defendería. Eu estou defendendo, con moita modestia, por exemplo, a Xerardo Fernández Albor, ao que dixen que apreciaba moito. Defendería. Se falta, eu un día dixenos aquí, non sei que aquí de Fraga, xa saltou vostede a defender a Fraga, o cal é o normal. Que sabe que eu a Fraga non o tragaba demasiado, por moitas circunstancias. E saltou vostede a defendelo. E tamén lle digo unha cousa, se lle falta respeto á memoria dunha persona que morreu hai 10 anos, é fillo ilustre de Lalín, por decisión unánime da corporación, sempre saltaría... A proposta nosa. Sí, claro, claro. Faltaría máis. A proposta nosa. Sempre sairía a defendelo. A partir de aí, o que ti queiras. A partir de aí, pero é que non saca as cousas, o problema é que vostede saca as cousas de contexto, o problema é que saca de contexto. Aí, con eso que acaba de decir agora, estou de acordo, pero mira unha cousa, a vostede parecelle normal, pero vostede como mete os canas, mire, vostede parecelle normal, mire, é que vostede ás veces, non quero seguir por aí, eu quero pensar que vostede, moitas veces, eu quero pensar que vostede non pensa o que di, eu quero pensar que vostede non pensa o que di, sabe por qué? Porque, mire, é inmoral que vostede que perteneceu ao meu partido toda a súa vida hasta hai uns días, 5 anos. E que o mamou desde neno, e que seu pai foi un dos grandes dirigentes deste partido, que vostede teña de fachatez de colgar nas redes sociais, o PP pode facer un consello de ministros en Alcalá Meco, como que cae ali moito de dinero. Eu puxen eso? Sí. Bueno, non me acordo. Algo así. Non me acordo deso. Mire as súas... Ao mellor, igual non o fixo... Sería retuitear, poñelo eu, non. Igual o fixo Compromiso por Lalín. Ou Bruce Springsteen, que vos leva a vos tema de prensa. Sí. Perdón, as comunicacións. Eu que lle digo é que, mire, teña un pouquiño de por favor, e teña en conta que o partido ao que pertenceu vostede, e que sigo pertencendo eu, e que pertenceu vostede, e moitos da súa familia pertenceron, que se chotee ao mellor, pois, o teniente alcalde, ou Paco Vilariño, podería entendelo, ou Lara, podería entendelo. Que se chotee vostede non dou entendido. As miñas entendedeiras non dan máis alas. Sabe vostede de sobra... Inda que fixeran ayuadas, mire, eu creo que isto correspondería máis a unha conversa privada que ao que está facendo o pleno. De xeito, eu creo que é lamentable, porque isto podemos resolver entre vostede máis eu, pero vexo que o que pretende outra cousa. Vostede foi quen cortou o fío. Eu o que lle quero decir é que eu nunca lle reprocho... Perdón, eu nunca lle reprocho nada que vostede dixera directamente, senón que non salise en defensa de xente do seu partido. Eu non lle reprocho nada que non dixera vostede solamente as alusións que fai ao partido que beneficia... Perdón. Sabemos, eu do que fui un modesto membro, sabemos tantas cousas, vostede de min e eu de vostede, que creo que este tipo de cousas debemos resolvelas en privado. Pero non ve que é vostede quen corta o fío. Non ve que é vostede quen corta o fío. Ben. E, por certo, non o vou meter en liortas de persoas que considero que non representan a ninguén e tal, é dicir, preferiría eso. Eu que lle digo é que teña tacto con ese tema. E ti tamén. Bueno, e ti tamén. No, pero verdad, pero eu cando falo como José Crespo e cando falo como presidente local do PP son a mesma persoa. E vostede, cando fala como alcalde de Lalín, é unha persoa, e cando utiliza Compromiso por Lalín, pois bueno, ben ve, é tan incongruente que é capaz de decir como alcalde que Tourís que se leva moi ben con el, e logo, pois, en Compromiso por Lalín que é un fala barato. Ben, e non se dá conta que todos sabemos que Compromiso por Lalín é a mesma cousa. Pero vamos a ver, Compromiso por Lalín teñen a posibilidade de utilizar a página de persoas e suscribe todo a executiva local. E sei que vostedes non ten nada que ver coas notas de prensa do PP, incluso cando se meten con familiares meus. Vostedes non ten nada que ver con eso. Teño que ver. No, insisto que é Bruce Springsteen o que está detrás de todo isto. Non é vostede. Pero dáse conta do patetismo do que está dicindo. Compromiso por se non din nada aos meus compañeros en contra, en teoría son o líder. En teoría. E no PP, supoño que sigue sendo vostede. Supoño. Pois entón estamos falando do mesmo. Por favor. Evidentemente estamos... Pero eu non fago unha nota... Nada Compromiso por Lalín sen que o autorice eu, e evidentemente non fai nada o PP, incluso cando se meten coa miña familia sen que autorice vostede. Mire, vale, vostede ten a piel moi fina para o que quere. Claro. Ten a piel moi fina para o que quere. Ten a piel moi fina para o que quere. E mire, se esa sintonía persoal
esa xunción persoal que podía haber e que non hai, cortou unha vostede. Claro, Porque non me culpa fixo unha, nin dúas, nin Xa, tres. xa. Entende? Xa, Porque xa, chegou xa. aquí e quixo demonizarme a Se miña lle- persoa se lle e o contou- meu equipo, vale? O día que Polo conteu tanto, as que fixo vostede, sí. o día que Nunca o lle- contarei porque eu non son como vostede. O día que Nunca o contarei. Se lle chego a Díxenlle 1000 veces que eu nunca faría nada se lle contra vostede. se lle chego a contar eu, millor tamén. Dígolle, Asegúrolle que no, miñas millor non. que non se conte. Miñas non. Xa lle digo, Asegúrolle que mire, asegúrolle. Díxenlle 1000 veces, isto é unha pelea de galos, me estou dando conta, pero digo, díxenlle 1000 veces que eu nunca faría nada contra vostede. Dixen, e levarei no a tumba isto. Nunca farei nada mentira, contra vostede. porque mo dixo 1000 veces e fixo o contrario. Non fixen nada. Dicíame que nunca faría nada. Non, Atrás, bueno, si estábame clavando un coitelo na Si espalda. fixera, Ese é o problema. a marxa sabe? do debate político. Ese é o problema. Vostede creo que me entendeu O debate perfectamente. político, sí. O Creo debate que me político. entendeu perfectamente. Chámemoslle agora así. Ben, sigo cos meus rogos. Prégolle ao alcalde que deixe de convidar, se é posible, a actos oficiales o día anterior ou o mismo día a mañán, porque sabe cal é o problema? Eu podría entendelo que se me chaman a mañán para un acto ás 12 da mañá, eu podría entendelo que non hai malicia. Pero sabe por que entendo que pode haber malicia? Que ao mellor non hai, pero que pode habela. Porque cando non vamos a un acto, critícame. É dicir, invítame, mándanos unha invitación da Iglesia e non vamos a unha misa, é kafkiano, e ponse a criticarnos. Mándame un acto para a terceira idade, eu vou á misa porque pois teño un compromiso persoal, non podo quedar máis vida, e aproveita para criticarme nas redes sociais. E, sin embargo, por exemplo, mire, eu podo entender que vostede decida o día a mañá facerlle un homenaxe ao señor ese, ao porteiro do balonmano. Eu podo entendelo, que non lo avisaron a mañá, e que ás 12 cae unha reacción. Podo entendelo, pero eu asegurolle que o día anterior verían, polo menos. Sabe que pasa? Eu se son mal pensado, porque se non for mal pensado non lle daría importancia. Se son mal pensado, digo, este o que quere que non vayamos, para poñernos... Escoita, como admito a disputa política, que admito que existe, evidentemente, digoche que, por exemplo, en ese tipo de temas que non hai ninguna mala fe. E, de feito, sempre vos digo, vinde pa diante, joder, non quero ser sospeitoso. A vostede parecelle normal que, por exemplo, xa unha recepción aquí ás 12 e que se nos diga ás 10:30 da mañá? Podes insistir no tema, pero de verdad que non hai ninguna mala fe. Podes creer o que queiras. Podría non haber mala fe, pero tamén pode habela, por iso yo digo. Sabes que non hai. Bueno, pois eu que lle pido, eu o que lle fago é que nos convide cunha certa antelación, porque se non podo vir eu, sempre pode haber, e non nos dá tempo de programarnos, porque os que estamos aquí do PP traballamos. E digolle que ten razón. Vale. Ben. Outro rogo que lle fago é que, por favor, deixe de utilizar o perfil do Concello como unha plataforma partidista, porque a utilización puramente oficial debe ser fundamentalmente apartidista. Das últimas 20 entradas no perfil do Concello, a gran maioría son pa maior gloria do alcalde cunha dinámica calcada do perfil que vostede tiña e que presuntamente deixou de utilizar. Eu prego ao señor Cuña que deixe de fazer publicidade propia e retome o seu perfil se quere. O rogo quedalle ben, pero sabe que non é certo. Hai de todos os departamentos, de todos os concelleiros, carreiras de atletismo, hai absolutamente de todo. Se se fan pistas, incluso salgo dicindo que como é certo que son por consenso, non sei que, non sei que máis quere. Perdón, usted enténdeme perfectamente. E vostede a min tamén. Eu entendo perfectamente. Mire, cando se vai á festa dos vellos e sale Lara ali facendo un selfie con vostedes, que pasa? Que ali non había 3 concelleiros do PP. Esa página é a página do Concello, non é a página de compromiso an company. Que manía lle teñen a Lara, de verdade. Pero non é que manía, pero por favor, non, mire, é que escoíteme. Vostedes. É que non somos o goberno de Lalín. Pero non, pero Deixaremos de serlo algún día. Pero ese é perfectamente lexítimo. Pero nós non o facíamos. E vostedes, que nós non o facíamos. No, vostedes non utilizaban os medios do Concello para facer política, é certo. Mire, a festa dos vellos que vostedes criticaron a esta sociedade. Das persoas maiores. Sí, pero cando empezamos, chamábase así. Chamabanlle así vostedes. Chamabanlle así vostedes. Eu. Por mire, o son é o bloque. Xa yo dixen, alguna vez critiquei eu esa festa. Eu. Claro. Vostede porque quere patrimonizalo, e porque non. Sabe que non. Mire, a mí pareceme moi ben. Sabe que me movo ben no entorno, o que alguén molesta, claro. Mira, se a páxina web é do Concello de Lalín, e ali hai concelleiros que a vostede, polo menos, inda que non salgan na foto, no titular, as concelleiras que estaban ali, as chamaron, e están no seu dereito de estar ou non, para vir cando foron as entregas de premios e todo isto tal. O que vostede queira, eu digo... Pero sí que se... Vale, pero sí que se vos chamou, eu que lle fago... Sí que se vos chamou,
Bueno, que estaba... Eu rogo que lle fago é que se siguen con esa dinámica se siguen con esa dinámica co perfil do Concello tomaremos medidas porque o Pleno se convencemos a Juan José somos maioría. Por lo tanto, eu pídolle que sexan neutrales e que sexan unha página institucional. Ante a decisiva socialmente influencia e impacto dese tema abertos a falar. O que vostede queira. Prégolle ao alcalde que, se é posible, deixe de mentir co seu mantra de que o Concello estaba en quebra no 2015. Porque é unha absoluta falacia. Pero tranquilo que xa lle direi eu. Prégolle ao señor alcalde que deixe de engañar aos lalinenses parapetado detrás da sigla de Compromiso por Lalín. A diferencia entre vostede e nós é que nós decimos o mesmo en todos os estamentos onde estamos. E vostede, pois cunha mau, como lle comentei antes, é capaz de felicitar a Tourís como alcalde e logo dicirlle fala barato en Compromiso por Lalín. Claro, eso ponse en Compromiso por Lalín sin o seu permiso. Eu agradezcolle ao Partido Popular, perdón, agora falo eu. Agradezcolle ao Partido Popular e a súa web que cando saca notas de prensa faltando respeto incluso a miña familia... A web do Concello non ten nada que ver ca web do PP ou do Compromiso por Lalín. Digo de, bueno, as redes sociais do Partido Popular ou cando sacan notas que sei que vostede está ao marxen desta declaración, por exemplo. Eu asegúrolle que non. Que non que? Que non estou ao marxen. Claro, por eso O mellor despisto, o mellor fan algo sen miña autorización. Sei que cando sei respeto a alguén da miña familia concreta está vostede detrás. Por favor, non me faga falar. Non me faga falar. Eu non lle faltei nunca o respeto. Pouca pregunta, sí. Non me faltou poucas veces. Da súa familia. Poucas veces. Da súa familia. Poucas veces. Da súa familia? Poucas veces. A quen? Poucas familia. A miña familia. A miña familia. Eu? Ben, por favor, non me faga... Non me faga falar. Non te pases. Non me faga falar. Anda. Ben, preguntas a raíz dos informes da quebra. O fío das declaracións do alcalde polo tema da presunta quebra do Concello e o informe solicitado pola intervención por parte de nosa, queremos fazer as seguintes preguntas. Por que permiteu que o informe económico que pideu o Partido Popular sobre o tema da quebra, que habitualmente cacarexada polo alcalde, non o fixexe a interventora titular cando puxelo perfectamente antes de irse, que era a que estaba aquí cando estaba no 2015? Quere que lle conteste? Perdón, non, respóndame a batería. Negábase anterior a poñer o que vostede quería? Por que tivo acceso a eses informes a prensa por unha filtración interesada do alcalde antes que nós que fomos quen solicitamos ese informe? Mire, é que está errado. Voulle decir para que non siga cometendo erro. Eu entereime por un informe na prensa. Voulle decir, punto 1. A antigua interventora, poden a chamar e preguntarlle, estaba pechando todos os seus temas, que tiña moitos, e dixo que non tiña tempo para facer non só ese, senón varios máis. Punto 2, como figurará en Gestiona, o Concello pediu concretamente un informe ao respecto tamén, que fixo xa a seguinte interventora. Terceiro, dubido moito que vostede esteja poñendo en tela de xuizo que unha interventora máis, digamos, estaría máis disposta a facer determinado tipo de análises que outras. Dubido moito que vostede o poña en sospeita eso. No, pero eu que non o poño en sospeita. Mire, eu estou preguntando, sabía o señor alcalde do PP... O que di ese informe, ainda estou no uso da palabra, o que di ese informe, como vostede sabe, é que cando vostedes saliron do goberno podían facer frente aos pagos, evidentemente, que habería pendentes, pero que se había unha sentencia, como había potencialmente, como dixen eu, perdón, ahora díxeme falar, como dixen eu, recollido moito antes en prensa, en entrevistas que están recollidas nas hemerotecas, que había un risco de inestabilidade económica do Concello. Mire, vostede quere facer da mentira... Está escrito vostede quere facer dunha mentira... Sí, pero está escrito por unha interventora, non polo alcalde. Unha verdad. Está escrito por unha interventora, non polo alcalde. Mire, a interventora, que era a que estaba aquí, dixo públicamente aquí, neste pleno, que non había ningún risco de quiebra, que nunca xa foi interventora do Concello. Nunca dixo que nunca houbera. Non me quere escoitar, estou dicindo que cando se o goberno podían facer fronte aos pagos, pero que había o risco potencial coa sentencia do parking de caer en inestabilidade. É así. Pero como? Así. E algún día nos explicarán por que conseguimos nos negociar ese parking tan e vostedes non. Algún día non lo explicarán. Probablemente. Estamos esperando 2 anos despois. Probablemente. Ya tiñan o risco potencial dunha sentencia que os abogados que podía caer con toda seguridade de 6 millóns de euros. Eso é totalmente mentira. Eso é totalmente mentira. Pero por que é tan mentiroso? Por que é tan patológicamente mentiroso? Vale.
De acordo. Se sabe perfectamente que é mentira. Sí, o que vostede diga. Se había un acordo co que había un acordo co que facerlle frente. Había un acordo co que facerlle frente, polo tanto, que fala o contencioso, claro que poden pedir, hombre, claro, nalgún caso váyanse por un lado. E por eso eu negociando media hora consegui 400.000 euros. Pero sempre está que a media hora. Son unhas cousas curiosas. Mire. Como xestionamos tan mal. Mire, vostede é que como xestións é que peor é imposible. No. Eu sou a forma de la lei. Imposible. Eu sou que vostede estaba disposto a pagar casi medio millón de euros máis. Peor é imposible. Eu non. Peor como xestor. No, sí. Pero todos os números, todos os números macro, todos, non casi todos son mellores que cando entramos. Pero, todos. Por favor. Dígame que non. Dígame que si vostede non fai absolutamente nada. Dígame que non. Dígame que número. Si non fan absolutamente nada. Estou disposto a escoitar ou ter un debate económico. Non son capaces. Que número macro do Concello de Lalín que un só que non sexa mellor que cando entramos no goberno. Sabe por qué? Porque daquelas polvos estes lodos. Sabe por qué? Porque o Concello de Lalín estaba inmaculado económicamente. E vostede está collendo a sementeira do que outros fixeron. Entende? Sí, o niño de Clarear. Sí, perfecto. Pero mire, vostede está recollendo a colleita que nos deixamos. E vostede é tan cínico que non quere reconocernos nin o pan nin a sal. Mire, vostede como xestor non me vai dar... Mire, vostede como xestor non nos vai dar clase... Vexo os números, vexo os impostos que pagan os larimenses, vexo moitas cousas. Mire, non teníamos que facer cousas, e nós facíamos cousas, e gastábamos cartos porque facíamos cousas, e vostede ten todo feito. Entón, claro que non ten que endeudarse, non se fastidia. Sabe por qué? Porque o Concello está feito, porque a liña está feito. Tivemos que comprar un parque, tivemos que volver a facer a Ronda Leste, que deixaron mal. Se na Ronda Leste o único que fixeron foi por unha... Estamos pagando créditos Pero mire, se na Ronda Leste o único que fixeron foi por unha neglixencia de vostedes, perder subvencións que había da Diputación apalabradas e da Xunta de Galicia. Está disposto a decir na ata do pleno que había subvencións concedidas para eso? A ver, había un compromiso da Xunta de Galicia. No, pero xa dixo subvención. Pero, por favor, todos sabemos o que hai, Pepe. Por favor, pero claro que todos sabemos o que hai. E vostede sigue instalando a mentira patolóxica de decir que este Concello estaba endeudado. É o que digo que o Concello está mellor que hai 2 anos, que saben todos os marineros. Pero vamos a ver, pero se vostede está recollendo os froitos que nos deixamos aquí, dígame, que trouxo de fora de la liña lle toca? Ahora, dígolle, porque sei que vostede está feliz con eso. Vostede non fixo nada. E como non fixo nada, non gasta. Claro que non gasta, porque non fixo nada. Fixeron un importante en 2 anos. Podemos estar... Na máis co mantenimento. Toda a mañana, por deixeme acabar a serie de preguntas. Pero deixeme que fale tamén, porque presido o pleno, de vez en cando. Bueno, pero entón non podemos estar toda a mañana. Deixeme que faga preguntas. 57 veces que o Concello está en todos os parámetros, todos, os que dependen de nós e os que non, mellor que con vostede. É así. Pero, mire, é vostede un iluso, e siga sendo iluso, mellor para nós. Mire, deixeme acabar a batería de preguntas, porque tiña, mire, cree que se... Mire, sabía o señor alcalde que o PP non tivo ningunha comunicación do decreto onde se daba orde de elaboración do informe e no que se daba acceso ao mesmo? Non tivo acceso ao informe, non tivemos acceso ao decreto no que o alcalde pedía un contrainforme de intervención, non tivemos acceso, esa é a súa transparencia, e non tivo acceso a dito contrainforme ata varios días despois de que todo fora publicado na prensa. Creo que tiñan un Perdón, deixeme acabar a pregunta. Cree que ese retraso demostra que a demora en entregar os expedientes á oposición ten máis que ver co setarismo deste goberno que coa capacidade dos técnicos? Parecelle que este é un bo xeito de amosar a transparencia da que fala en nome do seu partido? Como no informe anterior, que non se respostaba ao requirimento concreto que solicitaba o Partido Popular, tramitouse unha segunda petición, e non se preocupe que tramitarei unha terceira e unha cuarta. Tramitou segunda petición, cuxo informe se entregará xa para o mes de outubro, o sea, dannos un informe, que en teoría é unha réplica do mesmo. Bueno, dícennos que po mes de outubro non lo darán. Non só lle pedimos ao interventor algo moi claro, e é que diga... Vexo que demos na diana. Perdón, pero non me está entendendo. E tamén vexo que podíamos... tácticas do Partido Popular de dar os informes para 2 meses e medio. Deixeme acabar de facer as preguntas, estou no uso da palabra. Mire, a mí non me parece normal que pidamos un segundo informe e, se o primeiro xa está feito, que se nos diga que se nos dá o informe para o mes de outubro. Non me parece nada transparente. Ou ten que ver ese retraso
probablemente con deixar retratadas as súas mentiras. Mire, voulle dicir algo que vamos facer e despois non me diga que actuamos para prexudicar ao Concello. Mire, eu vou exixir, como rexidor anterior desta casa, que intervención diga o que me dixo a miña interventora persoalmente que dixo neste pleno, que o Concello non tiña absolutamente ningún risco, e máis, que era un dos bens saneados de Galicia, vale? E vostede debería sabelo, pero non quere sabelo porque non lle interesa. Pero mire, se iso é así, e vostede sigue a RQR, estamos dispostos, e pediríalle para iso o apoio a Juan José Cruz, a pedir unha auditoría feita por unha empresa. Xa pedimos e ascética. deixamos a intervención legal. Non se preocupe que xa lle busquei a forma para que sea legal. Non se preocupe. É legal, simplemente que hai que gastar cartos, porque vale. É unha auditoría dunha empresa. Non se preocupe, non se preocupe. Non se preocupe vostede que A apoio... ver, eu estou lle dicindo de que nós pedimos un informe. Non só queremos saber unha cousa, que intervención Eu estou de acordo con que intervención diga se o Concello tiña riesgo de quiebra ou non, punto, nada máis. E se di que ten riesgo de quiebra, como non estaremos de acordo, pediremos unha auditoría. Vale, estamos de acordo. E se di que non, pois polo menos acabanse as súas mentiras. Eu que quero sei decir. que o primeiro que fixemos... Bueno, que sepa, non sei se sabe que nós temos un informe de cando marchamos de aquí, un informe de arqueo onde está perfectamente reflexado. É un informe de intervención daquelas. Se nós pedimos este, foi para redundar o anterior. Pero nós temos xa ese informe, non se equivoque vostede. O que lle digo, señor Crespo, e agora vaime deixar 30 segundos, que cando entramos no goberno nós quixemos facer unha auditoría, lóxicamente, a intervención díxonos que se podía facer con medios propios da casa que non autorizaba a facela externamente. Nos a quixemos facer, porque era, entre outras cousas, unha promesa electoral. Sí, vale. Non sei por que non a fixeron, desde logo non sei por que ao contrario. Eu pediñe que non a fixera. Pero é que vostede sempre pensa que é un tema contra este. Estou dicindo que a intervención dixo que non era legal facelo, que o podía facer ela dirixendo o seu departamento, pero non externamente. Ben. Entendeume? Vale. Non entendí, pero é igual. Non o vou entender, sabe que a vostede é moi difícil de entender porque ten dúas personalidades e non do entender. Pregunta a Miguel Medela. En varias ocasións, o concelleiro de Compromiso por Galicia, Miguel Medela, presumeu de ter sido afiliado do Partido Popular. E como alcalde abandonara esa formación para pasar ao partido do alcalde, o sea que vostede que abandonara a formación a que pertencía. Agora, despois de que yo recordemos, porque ademais hasta parece que eu dixeron que eu infringira a Lei de Protección de Datos cando é público e notorio, pero se o sabe todo o mundo. Meticheste nun xardín. Sabe todo. O pasa que nós non somos como a vos. Perdóname. Meticheste nun xardín. Non, por reto a que... Perdón, reto a que me denuncie. Non me retas que eu non vou facer nada. Reto a que me denuncie, pero por favor. Non, perdón, eu nunca vou facer eso, punto 1. Eu pregunto, punto 2. A ver, estoulle preguntando a Medela. Levaríades xa 4 roldas de prensa co tema. Preguntando a Medela. Que non somos todos iguais. Estoulle preguntando a Medela, pero, por favor, demos unha roda de prensa cando vostede utilizou as cámaras deste Concello para espiaje político. Demos algunha roda, demos unha na máis. Eso según ti. E nós non dixemos nada de que ao mellor infrinxides a Lei de Protección de Datos. Non dicimos eso. Sí. Quen a infrinxeu foi vostede. Non. Eso dis ti. Eu que che digo que podes estar tranquilo que non pasa nada, pero que te asesores ben. Pedimos un informe. Que te metiches en un xardín, Pero por que pensa que estou facendo as preguntas a Medela? Quéreme deixar facer as preguntas a Medela? Non me di a palabra e me este quitando, interrumpíndome constantemente, por favor. Pregunto yo a Medela. Comentou con compañeiros de partido do goberno ou con veciños, moitos e variopintos, que vostede fora afiliado ao Partido Popular antes de incorporarse á lista de Compromiso por Galicia? Eu pregunto iso. Se vostede comentou con compañeiros do goberno e con veciños. Esa é a demostración de que sabes que te metiches un xardín. Porque seguro que te asesoraches. Pero vostede quéreme deixar falar dunha santa vez, por favor. Quere deixar de interrumpirme constantemente? Fala. Dou unha palabra, estou no uso da palabra, non me interrumpa. Nunca, é certo. Pregunto iso. Vale, non se dá conta. E agora pregunto yo, sigue afiliado ao Partido Popular nestes momentos? Non contestes, Miguel, por favor. Vale. Son datos... No, porque digo que son datos privados. Son datos privados. Vale, sí. Xa non se preocupe. Pensa pedir a baixa do Partido Popular ou espera que votemos nós? Digo, sabe que hai unha lei. Vale. Moi ben, pois contésteme por escrito. Vou decir unha cousa se é tan amable. Non, eu deixeme... Estou no uso das preguntas... No, perdón. Que me responda a Medela, preguntei a Medela, non a vostede. Pero dou eu e quito eu... Pero preguntei a Medela, non a vostede. Eu que lle digo que se son que os afiliados do Partido Popular
os afiliados do Pero Partido se público e notorio, por favor. Os afiliados do do Partido Partido Popular... Popular... Dixo Elmar dunha vez diante de min con xente en bares. Medela dixo a min máis dunha vez diante de xente en bares. Pepe... Elmar non ten ningún secreto que sea afiliado. Tamén eras ti. Punto 1. Punto 1. Non tes por que estar preocupado por ese tema. Que vexo te preocupado porque nós non andamos con esas cousas. Pero que preocupado? Pero estou dicindo que non. Estou dicindo, por favor, que me denuncie. Por favor, que me denuncie. Se fose afiliado do Partido Popular... Sí, claro. Sí, unha risa, é unha risa. E punto 2, digolle unha cousa, se fose afiliado do Partido Popular non estaría moi tranquilo sabendo que as persoas que manexan determinados datos persoais que protexe a Lei de Protección de Datos en calquera momento pode decir a súa condición de afiliado. Mire, como eu teño testigos sobrados, retolle a que me denuncie. Que non vamos a denunciar, que non facemos favor. No, pero pídollo por favor. A ver se por aí incumplín a Lei de Protección de Datos. Pídollo por favor. Que non somos como vos. Sabe que eu teño moitos testigos. Vamos facer eso. Voulle facer un comentario sobre iso que acaba de dicir vostede. Vostede tamén chega a moitos sitios e trata a xente que non está metida en política, como afiliado do Partido Popular, tamén está incurrindo en... Cando chega un de algún pedaño que sabe que a Dornosa... Pincho, vouche decir unha cousa. Hai unha cousiña que non acabas de captar, que eu non estou no manexo, nin teño esa parda deses datos. Digo, perdona, pero quen ten ese problema é quen manexa eses ficheiros e que tenga a guardia custodia deles. Non que un comentario en un sitio. Estás equivocado, infórmate ben. Perdona, eu na miña vida tiven acceso a ningún ficheiro porque nunca presidín ninguna cosa. Estás metendo a pata en eso. Vostede despreciou a moitas persoas que son do Partido Popular na súa para facelo ver diante dos veciños, dicindo así, vostedes os peperos, vostedes os que sodes do PP. Pepero non chame nunca a ninguén. Pepero non. Bueno, por favor, venga. É que non invente. Pregunta, en sucesivas ocasións, tanto en declaracións do Goberno como de compromiso por la LIN, fixeron vostedes unha alusión grave a que membros da lista do PP se beneficiaran ao comprar unha finca no agro de la Linda Riba. Eso que está dicindo non é beneficio dubidoso considerando que vostedes catalogan, non ve como minte? No, está dicindo que se afirmou e o que se fixo foi preguntar. Sí. Non, é totalmente diferente. Totalmente diferente. Xa lo que é. No, preguntarse son cousas totalmente diferentes. Preguntan a Crespo. É bastante máis grave, precisamente, o problema é que é bastante máis grave. Vostede quere que é menos, é bastante máis grave. Preguntan a Crespo si alguna persona de su lista electoral o algún integrante de un partido especuló con el desarrollo de esta urbanización. Preguntan, sí. De existir, piden al PP que explique si tienen terrenos en esa área. Terrenos que algún lle serviron para sacar beneficio persoal e que outros moitos veciños, para a conta de outros moitos veciños, para a súa ruína. Concluyen. Ben, mire, isto é unha afirmación que fan vostedes. Eu agora digolle. É unha pregunta, non? Mañen esa afirmación. Non se preocupe que isto non vai quedar así, Non se preocupe, que terán que dar explicacións. Eu pregúntolle. Vostedes acusaron públicamente isto teño un medio, pero teño 5 ou 6 notas. Hai 5 ou 6 notas de prensa, non é esta sola. Aquí teño unha sola. Esta que lle lín é unha sola que sale en concreto en Deza Tabeirós da Voz de Galicia do mércores 2 de agosto. Ben, eu que lle pregunto é, manteñen esa información? Segundo, exixolles que digan o nome da persoa ou persoas que presuntamente se beneficiaron ou especularon. É o que lle podo decir. Perdón. Primeiro, pero nós nunca afirmamos nada e só preguntamos, cuestionamos. Preguntamos, porque non o sabemos, preguntamos. Se é certo ou non, non afirmamos. Pero, por favor, pero vostede a min toma... Pero non ve como nos toma por parvos. Pero lea aí. Pero vamos a ver, aparte, quero decir unha cousa, que eu hasta estaba de vacacións. Pero como que preguntaron? Eu se lle pregunto a vostede se un desgraciado non é insultalo. É insultalo exactamente igual. E digo, non, é que lle estou preguntando a un desgraciado. Non, hombre, non. A partir de agora tenemos que preguntar nós tamén. Logo terei que preguntar. Pregunta o que queiras. Tenemos que preguntar, non? Eu que lle digo que usted chamalle, esta é unha forma de facer política por diante. Eu que lle digo que vostedes acusaron deliberadamente a un membro da miña lista sin dar nome, como cobardes que son políticos, acusaron a un membro de haber especulado no agro de Lende Riba. E vostedes saben que non. Que ocurre? Como máis ou menos todos nos conocemos, e ahora saben que esa persoa se pode revolver e ademais costaríalle máis ben pouco, agora están un pouco preocupados.
Non é certo, non é certo. Ou sei que vostedes para defender o agro de la Linda Riba dicen, preguntamos ao PP, o sea, a vostede realmente se lle parece normal isto, eu xa deixo de preguntar, porque se lle parece normal, se vostedes preguntándome non están afirmando... Non estamos afirmando, porque non nos consta, estamos preguntando. Entón pregúntanme a min se un membro da miña lista especulou no agro de la Linda Riba, e iso non é acusarnos. Moi ben, perfecto. Se vostede ten esa visión, entón é que algo falla. Ben, mire, eu voulle dar de prazo este mes. Vostedes ou nos din quen do PP especulou ou tomaremos medidas. Eu ou a persoa que se sinta afectada. Eu pidolles que me digan un nombre desa persoa, porque vostedes para facerme a pregunta teñen que ter unha xustificación. É dicir, se vostedes me preguntan a min quen do PP especulou no agro de Riba, é porque teñen unha sospeita. Digan a sospeita de onde ven, para eu poderlle respostar. Claro, non se atreven a poñer o nombre como cobardes políticos que son, porque saben que se enfrentan a unha querella. Quinta así se poden enfrentar igual, porque blanco en botella. Aquí, que teña no agro de Riba na miña lista, non hai outro. Pero claro, non o din por cobardía, é porque saben que non especulou e teñen medo. Ben, e por último xa para parar isto, dicirlle, mire, o tema do Orgosar de Rueda non tería maior problema se vostede me quixera dar unha explicación. Vostede non o considera grave, pero eu sí. Porque o meu partido, lexos de andar detrás de vostede, o que quere velo canto máis lexos mellor. Por lo tanto, siga sin darme explicacións do Orgosar de Rueda, que é a quinta ou sexta vez que yo pregunto. Non sei, pero eu non vou a parar. Nós non vamos a parar nese tema, porque, mire, o meu partido non é un chiquilicuatro. O secretario xeral do meu partido e presidente provincial non pode vostede poñelo en boca da nosa xente, nomeadamente dunha concelleira, dicíndolle que lle está pedindo que vostede negociar con vostede para entrar no PP, cando é totalmente o contrario. Entón, vostede sigue empeñado en mentirnos e síganos mentindo, que así irá. Eu digolle que iso eu non vou parar, na mentra non me dé explicacións. Por lo tanto, alá vostede. Por a miña parte rematei. Cando quixera, 1000 veces, pero bueno. Por a miña parte rematei, non se preocupe. Acabei. Señor Cruz. Repasastes todos os temas habidos e por haber. Eu simplemente vou decir que as miñas preguntas vou dar para un artigo de prensa porque vai ser máis divertido. E nada máis. Moitas gracias.